Boas tardes a todos e a todas. Vamos dar comezo a sesión do pleno ordinario do 25 de xaneiro de 2019. Antes de nada, quería dar as gracias aos grupos municipales do Partido Popular e do Partido Socialista por a delicadeza que tuveron e tal, por non poner unha traba para este retraso de media hora, que efectivamente fixo que puderamos dar chegado tanto a reunión do GDR como a este pleno. Por tanto, moitas gracias e que quede que conste en acta que así foi, esa disposición, esa boa disposición por parte dos grupos. Empezamos xa cos puntos da orden do día. No primeiro punto, a acta, aprobación se procede do borrador da acta correspondente á sesión celebrada o 23 de novembro de 2018. Hai algunha cuestión relativa á acta? Partido Popular? O Partido Socialista? Non, vamos a aprobar, simplemente fixemos unha apreciación aos servicios administrativos para que o enlace para poder ver e escoitalas se suba tamén a página web do Concello xunto coas actas, como deben de estar, para que todo o mundo teña acceso fácil para poder ver e escoitar os plenos. Por o resto, aprobamos. Perfectamente. Segundo punto, resolucións adoptadas pola alcaldía dentro da última sesión, dar conta de que están a disposición na Secretaría do Concello. Terceiro lugar, convenio de colaboración entre a Axencia Tributaria de Galicia, a Triga, e o Concello de Allariz en materia de recaudación en vía executiva. Dentro do marco de colaboración mutua que debe realizarse entre as diferentes administracións, o Concello e a Triga consideran que pode ser beneficioso establecer un sistema estable de colaboración en xestión recaudatoria. Así mesmo, tal e como se recolle e aparece tamén na proposta deste convenio marco que temos aquí, na Lei Reguladora de Facendas Locais, dispónse que as administracións tributarias do Estado, das comunidades autónomas e as entidades locais colaborarán en todas as ordes de xestión, liquidación, inspección e recaudación de tributos locais. O obxecto deste convenio, polo tanto, é encomendar á Triga a recaudación executiva que por diferentes situacións teña dificultade para executarse por parte dos servicios municipais, dos servicios do Concello. Quero facer unha mención especial a que este Concello e o comportamento que teñen os administrados en Allariz é un comportamento que nós queremos exemplar na súa inmensa maioría. Por un exemplo, só en período voluntario no ano 2018 a recaudación en lixo foi do 90,80%, e, por exemplo, tamén o imposto de vehículos de tracción mecánica do 82,56%. Por lo tanto, estamos en uns porcentaxes de recaudación en período de voluntaria que son auténticamente altos, e que, por lo tanto, non ten que ver este convenio con que haxa un problema que a recaudación en voluntaria e, por lo tanto, un volumen importante de persoas e de administrados que non paguen os seus tributos de forma voluntaria nos pedidos que se fixan para elo, sino no caso de que existan aqueles que a dificultade que fai que, sobre todo cando se vai a vía executiva que afecta ao patrimonio, non tanto o embargo de contas, que hasta ese paso sí que o Concello o fai tamén con medios propios, pode executarse a través dos medios dos que dispón a Triga e non dispón o Concello. Finalmente, só destacar unha cuestión con respecto a este convenio, e é que non obrigan nada ao Concello. Quero decir, o Concello, tal e como se explica tamén aquí na súa cláusula primeira, na que dice a Axencia Tributaria de Galicia sobre a xestión recaudatoria executiva, que lle encomende o Concello de Allariz, a que lle encomende o Concello de Allariz en calquera dos seus tributos. Por lo tanto, o que faríamos en todo caso, isto sería unha encomenda, un encargo para aqueles casos que efectivamente houbera unha dificultade importante para facelo. Por iso, nos presentamos esta proposta de convenio marco que unha vez que sexa por o pleno dictaminado e aprobado no caso de selo así, faría que tuveramos a correspondiente xa reunión con eles para poder organizar os protocolos de actuación, as fórmulas de traballo conxuntas e demais para estes supostos que se puderan dar. E, por lo tanto, anuncio, como non podía ser de outra forma, o voto favorable do Grupo Municipal do BNG e o Grupo de Goberno que presenta esta proposta de convenio. Grupo Popular.
Pola nosa banda xa temos, bueno, lógicamente estamos a favor de que se formalice este convenio e xa o tiñamos debatido e pedido en outras ocasións porque, bueno, pues é unha forma en que, como vostede ben dice, en Allariz non é especialmente preocupante o índice de impagos que hai na recaudación en este Allariz de pagadores, pero en esos pequenos casos que se poidan adoitar é lógico que se reclame e se faga, se formalice coas ferramentas que temos a disposición para que non haya desigualdade e queden impunes esa irresponsabilidade respecto aos pagos de cada uno. ¿El Partido Socialista? Anunciar o voto favorable tamén. Pues entonces apróbase por unanimidade o convenio de colaboración. Sí, pero bueno, acabamos de manifestar xa todos o voto, apróbase por unanimidade a proposta de convenio entre o Concello de Allariz e a Axencia Tributaria de Galicia en materia de recaudación en vía executiva. Cuarto punto na orden do día, camiños escolares de Allariz, aprobación se procede dunha solicitude da Diputación Provincial de remodelación da O 108 o seu paso pola zona da Barreira para camiño escolar. Bueno, creo que é coñecido deste pleno e por eso o presentamos en este formato, non con forma de moción. É coñecido por este pleno o proxecto no que o Concello leva traballando anos para pôr en marcha unha remodelación de toda a zona que afecta a Barreira, a zona do Couto e tamén a carretera de Xunqueira, que nos permita, por un lado, que toda a zona da Barreira e esa transición entre o casco histórico e o convento teña unha adecuación ás exigencias que podemos ter agora de tránsito escolar, pero tamén de accesibilidade e demais, e que ao mesmo tempo podamos pôr en marcha non só en determinados períodos do ano no que facemos un desplegue de policía, protección civil, voluntariado e demais para facer esos camiños escolares seguros, sino que se poda facer durante todo o ano. Toda a corporación é coñecedora deste proxecto e máis de unha ocasión ten sido obxecto de debate en este pleno e nos creemos que despois das múltiples retrasos que levamos, nos parece que en ara, ese ofrecemento que hubo no 2015 por parte do presidente da Diputación Provincial, a que se nos remitía un escrito dicindo que todos os veciños e veciñas da provincia teñen os mesmos dereitos, residan onde residan, e que, por lo tanto, que se lle fixeran chegar aquelas prioridades que había en cada territorio para incluir en ese plan de goberno ese 2015-2019. Nos fomos, dos concellos, supoño que como moitos outros, que fixeron unha remisión desas prioridades que marcamos. Sin lugar a dúbidas, a nosa prioridade era a remodelación deste espacio, que por parte da Diputación dividiuse en dúas fases. O proxecto original, que foi entregado en xullo do 2016, despois de varias reunións e varias comunicacións con inxeñeiros e co propio presidente da Diputación Provincial, foi entregado o proxecto definitivo en xullo do 2016 por parte da Diputación. Deusenos a contestación de que ese proxecto iba a ser dividido por parte da Diputación en dúas fases diferentes, unha fase que afectaría o tramo que vai dende os salesianos, para entendernos dos salesianos, hasta o propio grupo escolar, hasta a rotonda, que está por debaixo do grupo escolar, e outra parte dese proxecto, outra fase dese proxecto, que sería o que afectaría esa zona da Barreira e ese entronque co casco histórico e ca zona da Barreira e do convento e do Couto. Levamos desde o 2016 esperando por ese segundo proxecto, e en agosto volvemos a ter unha reunión e comunicóusenos que na semana seguinte teríamos ese revisado do proxecto con esos cambios que nos propuñan. A día de hoxe non temos aínda ese documento aquí e, ese plan de goberno Ourense 2015-2019 xa non lle queda moito, e, por lo tanto, nos parece que como este era un proxecto no que había unha unanimidade de toda a corporación con respecto ao interese que tiña non só pola población escolar, sino pola zona da que estábamos falando, nos parecía, pola nosa parte, que volver a facer un recordatorio do interés que ten o proxecto para nós debía facerse a través dunha solicitude do pleno da corporación e non a través dunha moción para que non fose unha proposta de parte. E, por lo tanto, por iso traemos aquí esta solicitude para recordar a Diputación que está pendente
esa entrega por parte deles dese proxecto e que se poda proceder á licitación dese proxecto. Por a nosa parte, só decir que, lógicamente, como grupo de goberno que traemos aquí, o noso voto é favorable para que toda a corporación de forma unánime eleve esta petición tamén para que non caiga en saco roto nin olvido. Por parte do Partido Popular? Por a nosa parte estamos de acordo e apoyamos esta comunicación absolutamente e ademais estamos pendentes tamén de que este compromiso que é importante e que todos defendemos, como usted acaba de decir, salga adiante e cuanto antes. Esperemos que, polo que non sabemos, era un tema simplemente o que usted acaba de decir, pero non sei exactamente onde está o problema co proxecto, pero esperemos que en breve se solucione e para a nosa banda estamos aquí. Por parte do Partido Socialista? Nos tamén estamos totalmente a favor, esperemos que as promesas do presidente da Diputación non caigan, non se queden en papel mollado como hasta ahora un referente no tocante a este concello. Eu só apuntar que efectivamente a cuestión está inicialmente nese proxecto, pero tamén é verdad que desde o 2016 pouco tempo suficiente para revisarlo, e por lo tanto, estamos todos de acordo en elevar esta solicitud da Diputación e por lo tanto, entendo que por unanimidade e por asentamento de todos os membros hai voto favorable para elevar esta solicitude á Diputación. Siguiente punto, moción do BNG en defensa da sanidade pública. Ten a voz para a intervención Maribel Poisa, concelleira de Benestar. Boa tarde. Un dos temas que máis alarma a sociedade está provocando na sociedade galega é o gravísimo deterioro da sanidade pública. Un deterioro que é o resultado dos graves recortes e privatizacións que o Partido Popular leva realizando dende o 2009 e que está poñendo en risco a saúde e a vida das persoas. Todos os camiños da política sanitaria do PP tiveron como fin a privatización e o desmantelamento do sistema sanitario público, a base de recortes continuos. Durante os últimos 9 anos, o PP, con Núñez Feixóo á cabeza, impulsou todo tipo de medidas que afondaron neste desmantelamento. Reducción de orzamentos, reducción de centros de profesionales, de máis de 700 camas, privatización masiva de servizos, derivacións de doentes a centros privados. Atención primaria, dentro de toda esta debacle, foi o ámbito da sanidade pública galega que con máis intensidade sufriu recortes. Nos orzamentos da Xunta deste ano 2019 destínanse 188 millóns de euros menos que os que había no 2009, con un recorte acumulado de ao redor de 2.188 millóns de euros dende este ano. As consecuencias son tremendas: masificación de consultas, cupos desbordados, reducción de profesionais, non sustitucións, as listas de espera entre unha semana e 10 días para o médico de familia, peche das sendas, saturacións, profesionais que ao ter que acudir a algunha ausencia teñen que deixar as súas consultas abandonadas durante horas, PACs ao límite, os puntos de atención continuada, as urgencias extrahospitalarias están ao límite. Hai unha unanimidade entre sindicatos, colexios profesionais, plataformas sanitarias, organizacións profesionais, doentes, en denunciar o grave deterioro que están provocando as políticas sanitarias do Partido Popular, en que non estamos na fase de grupos de traballo, nin de enquisas virtuais, nin de auditorías. Estamos na fase de asumir responsabilidades e rectificar os recortes e as privatizacións. Estamos nun momento crítico, onde a Xunta ten que dar explicacións e asumir as súas responsabilidades ante uns feitos de máxima gravidade e rectificar. Por iso, o Grupo Municipal do BNG solicita do Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo: instar a Xunta de Galiza a tomar as seguintes medidas nun compromiso claro de rectificación de política sanitaria que está destruindo a sanidade pública dos galegos e as galegas, e
e poñendo en risco o dereito á saúde. Queremos un aumento do orzamento destinado á sanidade. Queremos dimensionamento e estabilidade dos cadros de persoal, convocatoria de todas as prazas vacantes en todas as categorías, contratos estáveis e dignos, sustitución dos e das profesionais pola totalidade da ausencia, aumento das prazas de formación de especialistas. Queremos eliminación de listas de espera, contratando persoal e tendo operativos todos os recursos dos que dispón o Sergas, camas, quirófanos, e non realizar ningunha derivación de doentes á sanidade privada mentras existan recursos dispoñibles, susceptíveis de ser usados nos centros públicos. Queremos plan de mellora da atención primaria, incremento de investimento até chegar como mínimo ao 20% do orzamento, no inmediato incremento de 200 millóns de euros, recuperación das herencias de atención primaria con capacidade resolutiva e orzamentaria, incrementar as prazas de especialistas en pediatría e medicina familiar e comunitaria, mellorar os equipamentos nos centros de saúde e nos puntos de atención continuada e garantir equipos completos de profesionais nos puntos de atención continuada. Queremos reverter as privatizacións e xestión propia dos servicios sanitarios e queremos eliminación de copagos farmacéuticos. Gracias. Por parte do Grupo Popular. Pola nosa banda temos que decir que efectivamente todos os anos por esta época hai picos de tensión na atención das urxencias, hai colapsos e é certo que o tema de como se xestiona as urxencias é importante que se tome nota e se faga unha revisión por parte de administración autonómica para levar a cabo todas as reformas que sean necesarias e habilitando outras formas de triaxe, outras formas de aumentando plazas e demais. Neso podemos estar de acordo. Hai cuestións que son inevitables e que todos sabemos, pero que efectivamente quizás dándole unha volta a forma de xestionalas se poidan mellorar, aínda que non erradicar. Tamén é innegable que a sanidade pública en Galicia é das millores que temos no Estado español neste momento. Só teñen que mirar para Cataluña ou para Andalucía, que son outras comunidades gobernadas non precisamente por o PP, e saber como están. Galicia é punteira e é un orgullo a nivel de investigación a todos, tanto de cancro como de enfermedades raras, temos como enfermedades como esclerose múltiple e demais. O problema que se alude o que vostedes instan a Xunta de Galicia, e vexo que ademais en 3 puntos da moción se insta a problemática endémica que temos as comunidades autónomas todas respecto á contratación de personal. E iso non depende solamente da Xunta de Galicia, non depende da Xunta de Galicia porque os profesionais teñen que ser MIR. E decía a ministra Cercero, ainda esta mañán, ayer, que é un requisito a formación de MIR para contratar a médicos. Cerrando con isto a porta a que se poden contratar profesionais médicos sin ter o MIR, como estaba sucedendo en algunhas, como reclamaban algunhas comunidades autónomas, incluso a nosa en algún momento por o déficit de especialistas que temos. É dicir, necesítanse neste país e é certo que ao final algo que se vía que nos iba a estoupar en algún momento, estoupou, pero estoupou a nivel nacional e a culpa seguramente é de todos, porque en España tanto gobernou PSOE como gobernou PP e nos asumimos a nosa parte de responsabilidade tamén como Grupo Popular que representa os veciños veciñas de Allariz e que somos sensibles cos problemas que podan acaecer a toda a población. Pero con isto decimos que as responsabilidades se teñen que pedir por partes e donde hai que pedirlas. E non depende da Xunta de Galicia dotar de especialistas, que fai falta muchísimos. Seguramente tamén teña aí que entrar a universidade, seguramente hai que facer unha revisión de como se accede á carreira universitaria de medicina, que deixamos todos os anos milleiros de vocacións fora, en pro de unha nota quizá excesivamente alta e ao final isto nos estoupa na cara. E como digo, todo o que ten que ver coa contratación de habilitados nacionais como son os MIR pode pasar dentro de moi pouquiño neste mesmo concello ou outros concellos.
que a falta de secretarios de habilitación nacional ou personal de habilitación nacional está sendo un problema. As xubilacións estánse producindo o mismo que estaba pasando no Sergas, e é certo que o vimos e non se solucionou a tempo, e agora temos un problema, e quen ten agora xa pé polo mango é o momento tamén de abrir a man a que se convoquen esas plazas MIR. Por o resto, o aumento do orzamento, pois estaríamos encantadísimos de que se podese aumentar o orzamento destinado á sanidade e a todos os recursos que presentamos en Galiza. Pero tamén temos que ver como se están presentando, e o vamos a ver dentro de un momento nunha moción que nos vimos de registrar, o anteproxecto de lei dos presupostos xerais do Estado, no que se nos reduce a Galicia unha cantidade importantísima de investimento, e iso, todo o que vai en detrimento de os ingresos que nos corresponden, xa non estamos dicindo que se nos suba, sino que os que nos corresponden e os que se contaban se manteñan. Entón, non se pode facer máis. É certo que sempre se fai máis con menos. É certo que as enquisas están aí e os galegos din que están satisfeitos ca súa sanidade. Tamén é certo o que vostede di, que temos problemas nestes picos puntuales de incidencias de gripe e demais, no que as urxencias se poden casi catalogar en algúns momentos de vergoñentas, de ver como están hacinadas as persoas nos pasillos e non ser aceito. E os profesionais están saturados. É certo que os profesionais están saturados e que fain todo o posible por sacar o seu traballo adiante nunhas condicións humanamente a veces difíciles, moi difíciles, pero tamén é certo que as cousas temos que poñelas na xusta medida da responsabilidade de todas as partes, e a responsabilidade de todas as partes neste momento pasa especialmente por poder contratar profesionais médicos, especialmente en pediatría, en medicina de familia e en medicina interna. É un problema endémico de todas as comunidades autónomas e a nosa tampouco se escapa dese problema. Por a nosa banda, non vamos a apoiar a moción nestes términos e nada máis que decir. Moitas gracias. Por parte do Partido Socialista. Boa tarde a todas e a todas. Como ahora mismo se suscitou o debate das plazas MIR, sería correcto facer unhas puntualizacións. En relación con referencias a Plaza MIR, sería preciso puntualizar. Acordar co Goberno Central a agilización dos procesos de acreditación das plazas docentes MIR, que permiten aumentar o volume de plazas convocadas. Antes de conceder plazas MIR, hai que ter a praza acreditada, e iso ten que solicitalo a Xunta de Galicia. O Goberno de Rajoy desatendeu máis de 500 peticións. Na xuntanza desta semana no Ministerio, Consellería de Sanidade acordouse impulsar estes procesos. Neste proxecto de orzamentos de 2019 suprímese o copago farmacéutico para pensionistas con rentas inferiores a 11.200 euros anuais e para familias con rentas inferiores a 9.000 euros e con un fillo a cargo. Unha medida que chega a 6,8 millóns de persoas que a partir da entrada en vigor dos orzamentos pagarán menos polos medicamentos. Esta medida en Galicia afecta a 571.000 pensionistas con rentas baixas. Ben, despois desta puntualización, somos conscientes de que os principais problemas da sanidade pública aquí en Galicia son o envellecemento da poboación, a cronicidade, a dispersión poboacional e eigas nas comunicacións, que supoñen, ademais, un problema engadido. O Plan de Mellora de Atención Primaria, iniciado na legislatura de 2005 ao 2009, supuña unha base estratégica que non foi continuada polos gobernos conservadores. Outro dos graves problemas que está a soportar ese sistema é a atención pediátrica. Nos 9 anos de goberno de Feijóo, a sanidade está en paliativos. A situación laboral dos Sergas é de total precariedade, con profesionais contratados para facer sustitucións sen previsión de tempo, incluso con chamadas na mesma mañá para entrar a traballar, baixo risco de perder posición na lista de contratación se se nega. Existiu un acordo en 2008 co goberno de Touriño cos sindicatos para acadar melloras progresivas nas condicións laborais, co fin de chegar á media salarial de España. Cando chegou Feijóo, se paralizou. En 2010 paralizouse definitivamente. 8 anos despois, aínda non se teñen recuperado, simplemente algunhas pequenas cousas timidamente. O fracaso absoluto das políticas neoliberais do PP é evidente. Así se pone manifesto nas movilizacións multitudinarias nas ruas do país, onde en Vigo calculábase en torno aos 30.000 persoas. En datas vindeiras en Santiago. Graves problemas en centros de saúde, nos hospitais, nas urxencias e no transporte sanitario. E non nos esquezamos que o señor presidente da Xunta de Galicia ten en riba da mesa hoxe 3 fallecidos.
un na Estrada e 2 en Santiago, por certo, pendentes de investigación. O PP está a demoler a sanidade pública en Galicia, porque o Congreso Municipal Socialista anuncia o seu voto favorable. Por parte do BNG, Sí, como de réplica. muy rápido y muy escueto. En relación á saturación e ao caos que existe neste momento, non son picos, é todos os días. A gripe non é un pico, a gripe pasa todos os anos. O verán, todos os anos temos verán, e todos os anos temos máis peche de camas das que xa están pechadas. Esos non son picos, non é algo que ven, non. Un pico ou un momento inesperado de saturación pode ser unha catástrofe, pode ser como pasou cando Albia, pero a gripe non é un pico, a enfermedade non é un pico. Por desgracia, estamos enfermos todo o ano e todo o ano esas camas terían que estar abertas e non os doentes tirados no pasillo como están, porque están neste momento en moitos sitios literalmente tirados. Eso por unha parte. Despois, por parte do problema dos MIR, é igual o que se faga agora, lo mismo. Fai entre 20 e 25 anos, a verdade que non podo decir exactamente cantos anos, fíxose un estudio de relevo por parte da Xunta en medicina e enfermería. En enfermería estaba claro que había relevo, non pasaba nada. En medicina se quedou totalmente contrastado que non había relevo, porque a poboación dos Sergas, dos traballadores dos Sergas, oscilamos, que me incluyo, oscilamos todos en un pico, en un rango que podemos poñer 10 anos de diferencia. E se sabía, fai 20, 25 anos, se sabía que chegado este momento iba a pasar. Se sabía perfectamente. Ese era o momento de abrir medicina, de abrir prazas de MIR. Se sabía. Ahora que abran, que acrediten, que digan e que fagan, é igual. Esta non é unha solución. É unha solución a longo prazo, pero non unha solución a corto e medio prazo. Non é solución. Entón, non nos engañemos, a xente non está na rúa porque queira estar. A xente non se moviliza porque sí. A xente se moviliza porque ve que hai un grave problema e que o deterioro vai a maiores e cada día máis e máis e máis. E bueno, a verdade é que pouco máis hai que decir, porque creo que o vivimos todos os días, o vemos nas noticias todos os días. Efectivamente, onte hubo unha manifestación, outra máis masiva en Vigo. A pena é que non haxa moitísimas máis, que non salgamos á rúa moitísimo máis. Despois, estou de acordo tamén con a portavoz do PSOE en que o bipartito si foi un oasis, que as súas luces e as súas sombras, pero si foi, tamén en sanidade. Non éramos nós, era o PSOE, pero foi un oasis. Nese momento retornaron moitísimos médicos dos que marcharan. Pero por que retornaron? Porque se empezaron a facer contratos en condicións. No 2009 volveron a marchar todos os médicos. E máis, según van saindo todas os MIR, según van acabando a súa especialidade, marchan. Marchan por qué? Porque aquí os contratos son precarios. Si é verdad, agora teñen traballan seguidos que quedan, pero con contratos precarios. O resto marcha. Entón, non deixemos marchar. Créanse grupos de traballo agora. Para que? Grupos de traballo para que? Saben que neses grupos de traballo están excluídos os críticos maiores da sanidade. Non sei se saben que non fai moito hubo unha... non me sale a palabra. Comparecencia. Non. Dimisión, perdón. Unha dimisión de moitos facultativos de distintas áreas. A maioría eran xefes de servicio, coordinadores, e demais, sabían do que falaban e sabendo do que falan. Esos facultativos están excluídos desos grupos de traballo. Un grupo de traballo é fume, é lavar a cara, é darlle voltas e voltas e voltas, é seguir engañando a xente durante moito tempo. Porque mentre estamos co grupo de traballo, non te preocupes, que estamos intentando arranxar. Pero non é así, isto non pode funcionar así, porque volvo a decir que falamos de saúde, falamos de saúde. Eu podo falar como conselleira, podo falar como profesional,
profesional de sanidade, pero tamén falo como usuaria. E como usuaria, quero que isto arranxe de unha vez. E a Xunta, o goberno da Xunta, sabe perfectamente como se pode arranxar. Que non se invirtan tantos cartos en fume, que non se invirtan tantos cartos, falo de sanidade, en cousas que non teñen ninguna trascendencia, que se invirtan os cartos no que se teñen que invertir, e sobre todo neste momento en contratos e en que a saúde, en que as persoas teñan garantida a súa saúde. E bueno, creo que nada máis, porque falábamos tamén do aumento do orzamento. O aumento do orzamento si pode vir agora, pero tamén ven despois dunha reducción enorme dese orzamento. O decíamos antes, non? A diferencia que hai entre o 2019 e o 2009. E bueno, pola miña parte creo que nada máis poderíamos, como dixen en outro momento con respecto á sanidade, poderíamos ir falando e contando moitas cousas, pero creo que nada máis. Simplemente quero acabar con algo, porque moitas veces se responsabiliza aos profesionais, non vostedes, non estou falando de vostedes, pero si se escoita na rúa moitas veces non responsabilizar aos profesionais da precariedade da sanidade, pero si de que por que protestan. Estos días corre un meme polas redes sociais que está moi ben, non quero decirlo de memoria, pero non estás no pasillo porque estemos en folga, estamos en folga porque estás no pasillo. Esa é a realidade dos profesionais de sanidade. Gracias. Turno de réplica, Partido Popular. Turno de réplica, Partido Socialista. Pero procedemos ao voto entonces, a votar entonces a moción. Votos a favor da moción presentada polo Benidá. Votos en contra. Aprobase cos votos a favor do Grupo Municipal do Benegá do Partido Socialista e co voto en contra do Partido Popular. Siguiente punto na orden do día, moción do PP a favor de dedicar unha praza da Vila a don José Luis Mascareñas Cid. Ten a palabra o vocero do Partido Popular. Boas tardes. A historia de Allariz é motivo de orgullo para todos os americanos do nacemento da adopción, dende a época dos asentamentos castrexos, pasando pola pegada deixada por o reino suevo, lle deu nombre a Vila Allariz e por o momento en que Alfonso VII adoptaba de fuero real. Según Cirrumbau en Allariz, pode haber nacido o que logo sería Fernando III o Santo, pero lenda ou non, o certo é que o seu fillo, Alfonso X, pasou nestas terras parte da súa infancia, onde aprendeu o galego-portugués que utilizou unha composición de al menos 10 cantigas que se lle atribuyen. Siguiendo el hilo de la historia, nos encontramos con la reivindicación que hace don Avelino Rodríguez de los 14 años que vivió el padre Feijóo en las orillas de la Arnoya, donde aprendió sus primeras letras. Otro, el padre Gándara, un historiador del siglo XVII, a quien en su momento se le dedicó el nombre de un casco histórico. Vicente Risco, de la generación Nos, pasó parte de su vida en Allariz, donde se inspiró para su trabajo un caso de licantropía, El hombre lobo, y a él se dedica la fundación de su nombre. Y aquí nació su hijo Antón Risco, escritor y crítico literario, y también nacieron en la villa el periodista Marcial Suárez, el escritor y cronista Alfredo Cirrumbau, mencionado anteriormente, y el fotógrafo José Suárez Fernández. Otros alaricanos ilustres fueron Luis Cid Carriega, jugador y entrenador de varios equipos de fútbol de primera división, a quien se dedicó el actual campo de fútbol; Pepe Puga, estudioso de la historia de Allariz, a quien se dedicó una calle junto a la vivienda familiar; o don Albino, padre salesiano, que aunque no fuera natural de Allariz, pasó parte de su vida aquí dedicado a la juventud local y a quien también se dedicó una calle frente al antiguo Belecuro. Pero tenemos también grandes figuras actuales como el escritor Alfredo Conde, Premio Nacional de Literatura y Premio Nobel, o Modesto Seara, rector de la Universidad de Osaka, México, y catedrático de Derecho Internacional y Relaciones Internacionales, a quien se ha dedicado una plaza en tiempos recientes. En días pasados honramos a Iván Feijóo, presente y futuro del deporte que destacamos pese a su juventud, su importante palmarés y su persona como ejemplo para con los niños y niñas de Allariz.
y de todos los rincones de Galicia, donde a través de su figura vemos como la constancia, el esfuerzo y la tenacidad son el mejor aliado de vida para alcanzar metas, sueños y objetivos. Pero es obligado, llegado este momento, reseñar la figura de don José Luis Mascareñas, catedrático de Química Orgánica en la Universidad de Santiago, miembro de la Academia Europea de las Ciencias, EURASC, dentro de la División de Química, en la que también están los premios Nobel Barry Sarclés y Jean-Pierre Sauvage, siendo uno de los 4 españoles que han sido distinguidos con este honor. Si repasamos la vida del doctor Mascareñas, vemos que los éxitos en su carrera se remontan años atrás. Don José Luis, nacido en Allariz, se licenció en Química en el año 1984 y se doctoró en 1988 con los profesores Antonio Mourinho y Luis Castedo en la Universidad de Santiago de Compostela. Pasó 2 años de su etapa postdoctoral en la Universidad de Stanford bajo la supervisión del profesor Paul Wendell y después de su regreso a España en 1993 pasó a ser profesor titular de la Universidad de Santiago de Compostela, obteniendo la cátedra en el año 2004. A lo largo de su carrera docente e investigadora ha dirigido 19 tesis doctorales y 5 de sus estudiantes de doctorado han conseguido un contrato de investigación Ramón y Cajal. Ha publicado más de 110 trabajos y realizado más de 60 conferencias invitadas. Requerida su presencia en las más prestigiosas universidades del mundo, ha sido científico visitante de las universidades de Harvard en los veranos del 92 y el 95, Cambridge en el año 2009 y el MIT en el año 2013. En el año 2009 recibió el Premio de Química Orgánica de la Real Sociedad Española de Química y en el año 2013 el Consejo Europeo de Investigación le concedió una ayuda que investiga la aplicación de los métodos de síntesis química con catalizadores metálicos para conseguir reacciones en células vivas. Posteriormente fue distinguido con la Medalla de Oro de 2015 de la Real Sociedad Española de Química y ese mismo año fue nombrado director y científico del CICUS, Centro Singular de Investigación en Química Biológica y Materiales Moleculares, donde lidera un grupo de personas que realizan investigación de impacto, investigaciones innovadoras en la frontera del conocimiento, como son un programa de síntesis centrado en el desarrollo de nuevos procesos catalizadores por metales y un programa de bioorgánica orientado al diseño de nuevos péptidos y de unión de ADN y proteínas. Además, don José Luis Mascareñas ejerce de alaricano siempre que puede y en cuanto tiene oportunidad trae a nuestra villa de Allariz científicos, investigadores o incluso premios Nobel. Por todo lo expuesto, consideramos que el Concello de Allariz, representado en este pleno de la Corporación, reconozca la valía de su vecino don José Luis Mascareñas Cid con la imposición de su nombre a la Plaza de Oculto, dado que además en ese enclave se encuentra su casa familiar, elevándose al pleno la siguiente propuesta de acuerdo. Cambiar la denominación de la Plaza de Oporto, renombrándola como Plaza Doctor José Luis Mascareñas Cid. Y segundo, dar traslado de acuerdo a don José Luis Mascareñas Cid, a su familia y a los titulares de los inmuebles situados en la nueva calle. Nada más, muchas gracias. Bueno, por parte do Grupo Municipal do Benega e do Goberno estamos de acordo nos méritos e nos éxitos de José Luis Mascareñas, non podía ser de outra maneira, e non só creemos que non existe ninguna dúbida da súa valía, sino que a esos méritos poden engadirse e, ademais, máis calificativos que teñen que ver coa súa humildade e coa súa modestia a hora de ter recibido estas distincións que ten recibido. Eu mesma, e se mencionaba tamén a portavoz do Partido Popular, as visitas que fai con científicos a Allariz, tive unha oportunidade de comprobarlo en diferentes ocasións, nas que por parte do Concello se accedeu a todos os medios que necesitou sempre para facer, bueno, non só esas visitas, poder facer nos horarios que podía cuadrar coa súa axenda e coa axenda destos invitados e, por lo tanto, bueno, pues con todos os medios a súa disposición e na que sempre, en todas e cada unha das ocasións, teño que recoñecer que fixo e fai habitualmente cada entrevista e cada visita que fai, pois gala dese alaricanismo e dese orgullo de pertenza que o ten caracterizado e que, bueno, pois ten feito que efectivamente, bueno, pois o nome de Allariz en todas e cada unha das entrevistas que el realiza se vexa reflexado. Estamos, polo tanto, de acordo nos méritos e, polo tanto, eu creo que debemos de pornos de acordo en como recoñecemos. E aí seguramente onde podremos ter algunha discrepancia na que creo que será posible subsanar.
Como decía, estando de acordo como estamos, e supoño que estaremos toda a corporación nos méritos, nos creemos que o Concello debe manter un criterio que sempre tuvo, e ainda que non está escrito en ningún sitio, nin hai unha ordenancia, nin hai, no que ten que ver con o nomeamento de rúas, honores e demais, sí que hai, ven sendo habitual, e ainda que non está escrito, que a hora de nomear rúas e plazas non se teña en conta só o mérito, senón tamén que o nomeamento se produzca en persoas que están fallecidas ou que están ao final da súa carreira profesional, da súa trayectoria vital, e, por tanto, non momentos como este, que están en plena vida profesional. Ademais de eso, e tendo en conta cual era o criterio que este grupo de goberno mantivo sempre, por suposto, e na relación que vimos tendo habitualmente con José Luis Mascareñas, falamos con él para explicar este asunto e explicarlle cuáles eran os criterios que este Concello mantivo ata o día de hoxe para facelo. Por parte del manifestounos e deunos ademais o seu consentimento para que transmitíramos a este pleno da corporación cual era o seu parecer, e o sentimento dicindo que efectivamente lle parecía precipitado e chegou incluso a bromear dicindo que non pensaba morrer de forma inmediata e que, por lo tanto, que o millor, efectivamente, era un pouco pronto para facelo. Que agradecía todas e cada unha das mostras de recoñecemento, de cariño e demais que se teñen producido a todas as persoas a título individual ou os grupos, como pode ser este o caso, pero que consideraba que o criterio que seguía este Concello e que acaba de nomear era o correcto e, por lo tanto, que él compartía este criterio e que en caso de recibir ou de que esta corporación quixera facer cualquier tipo de recoñecemento, o que pedía era que, por favor, atendendo a esos criterios que se mantiveron, que houbera un consenso de todos os grupos, en todo caso, para facelo. Unha segunda cuestión que tratamos con él era referida á solicitude que se fai en esta mesma moción de renomear a Praza do Couto. En ese sentido, creo que temos que facer dúas puntualizacións, unha que vamos a facer nós e outra que foi a que fixo el na conversación que tuvemos con él. A primeira delas é que, a Praza do Couto, a diferencia do que pode suceder en outros lugares e outras denominacións que poden ser o Couto e que deriven posiblemente de cousas similares, no caso de Allariz é unha particularidade que nós creemos que é importante. O Couto, como toda a corporación sabe, é un conxunto de lugares que forman parte dun territorio señorial que se atopa baixo unha xurisdición determinada. No caso do Couto de Allariz, a súa orixe está directamente vencillada co convento de Santa Clara e os reis e raíñas que fundaron e protexeron esa construción e ese convento. Esos terreos foron mercados en 1286 e aí se destinaron non só a construción do convento, sino tamén a construción de todas esas edificacións que son o barrio do Couto, que estaban destinadas ás vivendas daquelas persoas que estaban traballando na construción do convento. E hai un dato moi importante que non debemos esquecer na nosa historia, que o 12 de xullo de 1293, Sancho IV, a petición da súa nai, doña Violante, expide en Burgos 3 cartas de especial importancia en relación co asunto que tratamos. A primeira autoriza ao convento a establecer un poboado próximo mesmo para os obreiros que traballan na súa construción, é algo que acabábamos de comentar tamén. Pero a segunda, e máis importante, é que lle concede o privilexio de Couto ao convento e as súas herdades, de forma que a partir dese 12 de xullo de 1293, a través desa carta de Sancho IV, se establece unha xurisdición propia para o Couto, baixo o convento de Santa Clara. E, por lo tanto, o que nos vimos chamando habitualmente, que se ven chamando o Couto, en realidad, ten que ver con un acontecemento, da historia de Allariz como este que acabamos de reflexar, que ten unha importancia, nos creemos importante no que ten que ver coa construción do convento de Santa Clara e cos privilexios e cos diferentes privilexios que se lle foron concedendo a Allariz, e en este caso tamén o convento ao longo da súa historia.
Esa é a razón histórica por a que nós creemos que a Praza do Couto, que o Couto debe seguir chamándose Couto, que dicir que nin o Portelo, nin Arnado, nin o Couto, que dicir son toponimia que debería modificarse, pero creo que hai unha razón máis, en este caso xa non histórica, sino manifestada polo propio interesado, por José Luis Mascareñas, que el mismo na conversación que mantiven con él, decía que para él o Couto sempre será o Couto, que é onde ten ligados tantos recordos e vivencias, e por lo tanto, bueno, que él considera que efectivamente a nomenclatura debe ser o Couto. Por esa razón, nós queremos facer, e o facemos, bueno, pues con todo ánimo constructivo, dando conta de todo o que se fixe, o ánimo que estamos tendo, bueno, pues en esta sesión, pues un pouco trasladar a proposta que él mismo facía, que era a de, bueno, pues ter unha reunión dos grupos, nos que en todo caso, se seguimos considerando todos, e eu creo que, bueno, que posiblemente entre todos nos falta por escoitar no turno a portavoz do Partido Socialista, haxa unanimidade, perfectamente en que efectivamente algún recoñecemento debe facerse. Nos temos unha proposta particular que non queremos tampouco decir aquí, porque creemos que efectivamente, se non, podería parecer de parte, e por tanto que debería ser unha reunión dos tres grupos onde se decidire que, por lo tanto, o que se decida salga como unha recomendación ou unha proposta de unanimidade da corporación e non de ninguna das partes, e por tanto preferimos non adiantar cual sería esa proposta que nós, bueno, pues en realidad teníamos preparada para trasladar xa nunha xunta de portavoces, e que, por lo tanto, bueno, pues pospor este tema para que poda tratarse en esa reunión e facelo desa maneira, tamén escutando, bueno, pues un pouco as propostas que nos facía de que de facelo fora por unanimidade, fora con unha proposta consensuada, non? E atendendo, bueno, pues a argumentación que tamén él nos daba con respecto a este asunto. Esta é a posición do Grupo Municipal do Venega, do Grupo de Goberno. Parte del turno ahora para o Grupo Socialista. Bueno, a varía o currículum do veciño don José Luis Mascareñas é incuestionable, pero dentro do Grupo Municipal Socialista consideramos que os honores e distincións do Concello non se deben facer de maneira unilateral. Hai que regular o procedimento de concesión desas distincións honoríficas. Para isto é necesario elaborar unha ordenanza ou regulamento de honores e distincións, como hai noutros concellos, por exemplo, no de Vilar de Santos. Esta normativa estableceríase un proceso regulado para tales distincións que comezaría pola oportuna instrucción dun expediente abierto á cidadanía. A nosa proposta é elaborar esa normativa e logo proceder a tramitar esta petición. Eu, por consensuar un pouco entonces todas as posturas, quero dicir que, bueno, perdón, por parte do Grupo Popular que presenta a moción. Simplemente contestándolle a proposta que fai vostede, que ven, ademais, como vi, derivada da opinión do propio don Xosé Luis. Evidentemente o protagonista aquí é el, e desde logo a súa opinión é importante para nós como grupo e para todas as persoas que o consideramos, como estamos vendo, neste pleno. Respecto ao que vostede decía do criterio que se adoitaba a facer, nós non quixemos cambiar ningún criterio, porque a Praza de Modesto Seara se adicou en vida e a Luis Carriega tamén se adicou en vida ao campo de fútbol. Ben, vale, pero isto tamén estamos destacando unha trayectoria profesional na actualidade, que mellor momento que recordar as persoas destacadas nun momento álgido, evidentemente, con todo o respeto a súa opinión, e a estudiar esa outra posibilidade que vostedes propoñen. Nos non ten por que ser especialmente un lugar concreto, non podemos, nos vale cualquier outro lugar. Non pensábamos, entendemos a importancia do barrio do Couto, e o barrio do Couto é o barrio do Couto, independentemente de cualquier outra cuestión que aquí falábamos. Pensábamos nesa praza precisamente porque aí estaba a súa casa familiar. Entendemos o que el mesmo acaba de trasladar, que para el ten un significado todavía máis alá do que o barrio do Couto, sino de o seu recordo, a súa infancia, as súas vivencias aí, e dentro desde ese respeto e como protagonismo de don Luis Mascareñas, sí que me gustaría que acordásemos unha data breve para resolver o tema, que non quede no olvido, para resolverlo cuanto antes, e que se podésemos acordarlo mismamente neste pleno, para ir adiantando pasos e ir traballando nese sentido. E hasta ahora, por contestar ao que decía a portavoz socialista, estaban ordenanzas para todo, hasta ahora nunca se utilizaron, e non ten por que ser precisamente para resolver este caso que teñamos que
poñer unha ordenanza por dediante, o sea, non é necesario, tamén é certo que se pode poñer a andar, pero non temos por que esperar todos os procedementos para conceder unha plaza a unha persona con méritos recoñecidos e queridos por todos os americanos como é querido. Dúas cuestións con respecto a isto. Eu creo que efectivamente que se pode fixar de forma rápida, a semana que ven, sin invadirse, se pode fixar unha data para unha hora para unha reunión na que todos podamos estar sin problema, por tanto, bueno, pues podemos fixala xa para non demorarlo máis. Despois unha puntualización, non falaba só en vida, falaba ao final da trayectoria profesional, tanto a José Luis Carriega, que tiña a súa trayectoria profesional finalizada, Modesto Seara, e tamén Don Albino, que é outro caso que tiñamos tamén, que dicir que recordamos ademais, bueno, pues, a la década que estaban estas persoas cando se fixo, e que efectivamente estaban en vida, pero ao final desa trayectoria profesional e vital, non? E, por tanto, en este caso, nos creemos, estamos convencidos, bueno, el bromeaba co tema de que non pensaba morrer brevemente, non estamos convencidos que nosotros tamén, por suposto, digo porque el bromeaba, no, por suposto, ninguén o pensa, non? Pero bromeaba con eso porque efectivamente é unha persona moi xoven que ten unha trayectoria profesional, pois, vamos, supomos que damos por feito de moitos máis éxitos, non? E, por tanto, esa era a diferencia que facíamos nós, non ten que ver eso, ni ca súa valía, ni con que estuvera falecido ou non, sino que era ao final desa trayectoria profesional, que no caso de José Luis Mascareñas é evidente que non é así. No que ten que ver ca proposta, que dicir que nós estamos de acordo en que efectivamente podemos traballar tamén é verdad que, bueno, que dicir que esta non evita que podamos reunirnos a semana que ven para mirar este tema e ver cada grupo, bueno, pues a proposta que formula para isto, e ao mesmo tempo que se pode ir traballando unha proposta para ter tamén esa ordenanza. E entonces, bueno, pues si o Grupo Popular que quen presenta a moción. Unha última cuestión, Alexia. A mí gustaríame preguntarle aos compañeros do Grupo Municipal Popular se tenían a contestarme se falaron con don José Luis Mascareñas para isto, se contan pola súa, falaron con él ou teñen algún tipo de comunicación con él. Bueno, de todas maneras que non procede que as conversacións da cada un ten a súa turno de intervención, e se despois do pleno cada un quere falar, pero aquí tampouco non há lugar que se ande interpelando así, non? E entonces o Grupo Popular é que presenta a moción, se está de acordo con, bueno, pues ahora deixalo sobre a mesa, suspender ahora mismo o que sería a adopción de ningún acordo ahora e trasladalo para que poda celebrarse esa reunión, estaríamos de acordo na semana que ven, e ao mesmo tempo pues iniciar xa, empezar a traballar na posibilidade de facer unha ordenanza. Sí. Vale, entonces votos a favor de que quede sobre a mesa a ordenanza. A moción. Se aprobase por unanimidade, deixar sobre a mesa este e pospolo para outra sesión. Siguiente punto, moción do PP sobre a insuficiencia de partidas incluídas no primeiro proxecto de lei dos orzamentos xerais do Estado para a Comunidade Autónoma de Galicia. O 14 de xaneiro deste ano, o Goberno de España presentou fora de prazo un proxecto de lei de presupostos xerais do Estado indiscutiblemente discriminatorio para Galicia, o único obxectivo de continuar na Moncloa. En primeiro lugar, son unhas contas irreais e ficticias, medra o gasto sen ingresos reais que o soporten. Así, por exemplo, prevén recaudar 20.000 millóns máis en impostos pese ao menor crecemento económico. Dentro desta suba masiva de impostos, destaca o imposto ao diésel, cun grave efecto sobre 1 millón de conductores en Galicia. O mesmo se pode dicir da Seguridade Social, xa que o incremento das cotizacións sociais, que está previsto que aumenten un 7,5%, afectará aos autónomos e aos traballadores por conta allea, repercutindo na creación de emprego. E se isto non fose suficiente, penalizan a nosa comunidade autónoma. En comparación co pasado ano, Galicia haber reducido os seus fondos para investimentos nun 18%, ata quedarse en 757 millóns, o que supón a práctica para a decisión de proxectos comprometidos e estratégicos para a nosa comunidade autónoma. Mais esta reducción non é debida, como aconteceu durante a crise, a un axuste generalizado do gasto e dos investimentos públicos. Todo o contrario, os fondos para Galicia baixan no contexto duns presupostos de expansión desorbitada do gasto en os que, pola contra, outras comunidades ven incrementado dun xeito significativo o importe global dos seus investimentos,
Así, en Cataluña, medra nun 67% ou na Comunidade Valenciana nun 61%. Ao longo destes últimos anos, os orzamentos permitiron enormes avances como a A8, que xa está rematada en servicio, a autovía Santiago-Lugo, con todos os treitos en servicio ou en obras, o eixe atlántico ferroviario, que xa está en servicio entre a Coruña e Vigo, ou as obras do AVE, que xa están encarando a súa recta final. Sen embargo, as importantes innovacións neste proxecto de presupostos reflíxense en partidas concretas como a ausencia de recursos suficientes para as necesidades ferroviarias, como a mellora do tren entre a Coruña e Ferrol ou a variante de Cerdedo. Tampouco se prevén investimentos en ninguna das obras planificadas na AP9, Alfonso Molina e Vial 18, na Coruña, enlace orbital en Santiago, nudo de bombeiros en Pontevedra, a remodelación do enlace de Buenos Aires en Vigo ou a supresión da peaxe de Redondela. Os presupostos tampouco incluen partidas para obras fundamentais como os novos treitos da configuración de Pontevedra, as autovías Vigo-Porriño, a da Mariña ou a Lugo-Ourense. Estas contas constatan a falta de palabra do Goberno central ao prever 0 euros en 2019 e pouco máis para 2020 para a variante norte de Ourense, pese que hai poucos días prometeron que se licitaría este ano. Engadir que, aínda que existe un convenio que contempla que a variante de Ponteareas a construiría o Ministerio, agora este orzamento implicaría que execute a Xunta e a ser unha partida insuficiente. En referencia á autovía Santiago-Lugo, fundamental para o Xacobeo 21, as súas partidas minimizadas os prazos sen acurtar en contra do que pedira o Goberno galego. E, por último, en materia de infraestructuras hidráulicas, só constatan 65.000 euros para a renovación do saneamento de Santiago e nada nas obras declaradas de interese xeral do Estado. Tampouco figura no orzamento a solución do problema de abastecemento de Vigo, tal e como se acordara. Por todo isto, o Grupo Municipal Popular do Concello de Allariz solicita ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. Manifestar o rexeitamento desta corporación ao proxecto de Lei de Presupostos Xerais do Estado para 2019 presentado polo Goberno de España por ser irreais e absolutamente discriminatorios para Galicia. Instar aos grupos parlamentarios do Congreso dos Diputados e do Senado a modificación destes presupostos xerais do Estado para 2019 de tal xeito que, cando menos, se manteña o nivel de investimento para Galicia recollido na Lei de Presupostos Xerais do Estado de 2018 e se inclúan as partidas suficientes para iniciar, continuar ou rematar as obras en ferrocarrís, autovías e estradas comprometidas e recollidas en presupostos anteriores. Dar traslado destes acordos ao Goberno, aos grupos parlamentarios do Congreso dos Deputados, do Senado e do Parlamento de Galicia, así como a Xunta de Galicia. Muchas gracias. Ben, eu creo que é sobradamente coñecida tamén a posición que o BNG ten sobre este proxecto de orzamentos xerais do Estado 2019. Eu creo que quedou claro e que quedou patente que o cambio de goberno en España non supuxe un cambio nas políticas que teñen que ver con respecto a Galicia e que, por lo tanto, que os agravios, algúns deles, incluso, históricos e con unha reclamación histórica en moitos dos casos, pois teñense mantido. Por eso o BNG ten manifestado claramente a través da súa portavoz e dos seus diputados e diputadas que rexeitamos abertamente esta proposta de orzamentos xerais do Estado, que consideramos que a proposta que se presenta de orzamentos non é aceptable e que ten quedado en evidencia, por desgracia, e dicimos por desgracia porque quen perde Galicia, que ten quedado por desgracia que independientemente de que goberne o Partido Socialista ou que goberne o Partido Popular en Madrid, o feito de que o BNG non este representado no Congreso dos Diputados sí que supón unha baixada importante en cuanto ten que ver coa negociación destos orzamentos da Xunta. Sin máis lexos, hai un cuadro moi ilustrativo no que se ve a consignación orzamentaria nos diferentes anos, dende o ano 2000 ata o ano 2019, consignado, como decía, tanto en gobernos do Partido Popular como en gobernos do Partido Socialista, e podemos ver que os picos máis altos de consignación están sempre na franxa na que o BNG ten representación no Congreso dos Diputados e que precisamente esos votos do BNG, sobre todo cando teñen sido decisivos a hora de aprobar ou non aprobar unhos orzamentos,
pois teñen suposto unha consignación sensiblemente maior para Galicia do que se ten producido cando esta circunstancia non se dá. Neste momento vemos que as consignacións caen en picado e que caen en picado hasta chegar hasta o ano máis baixo de inversións que no que estamos na actualidade, que no 2019, que a inversión máis baixa que se produce. Por eso nos defendimos e seguimos defendendo que só hai dúas fórmulas para que un territorio se teña en conta dentro do contexto español: o que por poboación un peso importante dentro do Estado, como pode ser o caso de Andalucía, quando estamos falando de máis de 8 millóns de habitantes, ou que teñan forzas que non estén supeditadas a ningún interés que o propio de Galicia, como é o caso do BNG. Por eso creemos que ahora mismo que se dá esa circunstancia, cando queda claro que se non existe esa defensa política por parte dun partido que só está centrado nos intereses de Galicia, ou non existe ese peso poblacional como pode ser o caso desos territorios, ao final o resultado se ve claramente nos orzamentos, e que, por lo tanto, o coste que vai a ter para Galiza isto vai a supor novos anos de agravios nas súas infraestructuras e que queden outra vez de lado os grandes temas dunha axenda galega. Por outra cuestión, eu creo que é importante tamén ter en conta que a maioría das consignacións que se teñen feito durante os últimos anos teñen que ver coa inversión para o AVE, que están centradas prácticamente e en exclusividade para o AVE, olvidándose de todo o resto das necesidades históricas que se veñen demandando desde Galicia e que non se contemplan. E é verdad que tamén non deixa de asombrarnos que cando isto viña sucedendo, e ven sucedendo así, non só desde estes últimos meses de goberno de Pedro Sánchez, sino desde todos os gobernos anteriores, non escoitáramos a voz do Partido Popular ni de Feijóo reclamando para Galicia esas inversións que desde logo a Feijóo non se lle reclamaban e que si se reclaman agora. Por tanto, nos parece tamén por parte do Partido Popular de Galicia un grado de cinismo tamén importante con respecto a esa posición que non mantuvo en anos anteriores cando era Rajoy o que estaba gobernando en Madrid. E a Galicia e a provincia de Ourense ten necesidades importantes, como decía, que van máis alá do AVE e que teñen que ver ca rede ferroviaria de cercanías, por un exemplo, ten que ver ca falla de mantemento e de creación de nova infraestructura da rede viaria e de comunicación, como se menciona en a moción do Partido Popular, que ten que ver ca consideración dos orzamentos da Confederación Hidrográfica, que nos leva a situacións como as que estamos vendo agora, na que efectivamente se crea un ministerio de transición ecolóxica, pero con uns presupostos ou orzamentos por parte da Confederación conxelados e que pouco van a poder incidir en esa depuración e saneamento de augas. E despois nos discrepamos tamén nunha cuestión na de que estes orzamentos sexan os máis sociais da historia. Discrepamos en que eso sexa así porque hai cuestións das que ademais o Partido Socialista ten feito bandeira e que para o que ten que ver con nós non se reflexa en estes orzamentos. Por un exemplo, non hai un xulgado específico de violencia de xénero para Ourense, como se tiña reclamado, ou non están garantidos, por outro exemplo, os 120 millóns que debe o Estado en dependencia a Galicia, que, por lo tanto, no que ten que ver tamén con esos presupostos, con esos orzamentos sociais, tamén pensamos que deixan moito que desexar. E hai unha cuestión pola nosa parte, xa para finalizar, que decir que hai algo tamén que se ven repetindo reiteradamente en todos os anos, non agora, sino desde gobernos anteriores, independientemente de cual sexa o partido político que este gobernando en Madrid, e que cunha cousa é o orzamentado e outra cousa é o executado. E estes días salían artigos, algún deles que teño aquí firmados por columnistas que tampouco son de medios de comunicación do BNG, e por tanto ni páxinas do BNG ni de medios máis afín o que poderían ser as nosas posturas, nas que se fan uns estudios detallados do que se orzamenta e despois do que de verdade se licita e do que de verdade se executa.
E nós creemos que aí, bueno, pues debería haber un compromiso para que efectivamente o que se execute non aparezca, o que se execute sexa realmente orzamentado e que non aparezca solamente no papel, porque en realidade, se ao final seguimos orzamentando e orzamentando sin que despois se executen con esas diferencias de millóns tan importantes como existe en algún ano, por un exemplo, ano 2015, 643 millóns de euros e licitáronse 14 de 643. No ano 2016, 782 millóns e licitáronse 23 de 682. É un porcentaxe que cualquera pode facer ínfimo de execución con respecto ao que está orzamentado e o que aparece. Por lo tanto, bueno, nos, como dicía ao principio, non podemos dar validez a estos orzamentos, como se ten manifestado, e o que sí que é verdad que proporíamos, ainda que tamén anunciamos que de non aceptarse, votaríamos a favor igualmente da moción, que no punto 2, cuando se dice que instar os grupos parlamentarios do Congreso dos Deputados e no Senado a modificación destes presupostos xerais do Estado para 2019, etcétera, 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 e que cando menos se manteña o nivel de investimento para Galicia recollido na Lei de Presupostos Xerais do Estado de 2018, nos pediríamos que fora de 2009, que foi o ano no que efectivamente houve un nivel de orzamento maior, como decía, do período 2000-2019. De todas formas, anunciamos que no caso de que non se acepte, vamos a votar igual a favor da moción, porque desde logo anunciamos xa por parte do BNG, non agora xa solo, sino por parte do BNG e a Portavoz Nacional, que desde logo o BNG non estaba de acordo con estes orzamentos. Por parte do Grupo Socialista. Sí, unha puntualización na moción do Grupo Municipal do Partido Popular, falase unha presentación dos orzamentos fora de prazo, concretamente o 14 de xaneiro do ano en curso. Segundo certifica a Secretaría Xeral do Congreso dos Deputados, os orzamentos de 2018 do PP foron presentados o 3 de abril dese ano. Leccións ningunas, hai que documentarse e informarse. Cito textualmente: nota de la Secretaría General del Congreso de los Diputados sobre los PGE 2018. El día 3 de abril de 2018 entró en el Registro General del Congreso de los Diputados el proyecto de ley de los presupuestos generales del Estado para el 2018. La Secretaría General del Congreso de los Diputados ha puesto a disposición de todos los posibles usuarios el texto del proyecto de ley y la documentación que le acompaña en soporte digital. Palacio del Congreso de los Diputados, 3 de abril de 2018. Bien, dicho esto, os presupostos xerais do Estado no 2018 teñen tres obxectivos. Primeiro, combater a desigualdade xerada polas políticas de recortes do PP. Segundo, propiciar un cambio no modelo productivo. E terceiro, crear un marco estable de control do déficit público. Son uns orzamentos para a recuperación social, do que sean beneficiados amplas capas de poboación, que afrontan grandes retos, problemas e debilidades do noso modelo productivo, aumentando a sostibilidade económica e ecolóxica, con un nivel de ingresos que se vai achegando aos países da nosa contorna. O déficit do 1,3% é motivado pola irresponsabilidade do PP e Ciudadanos, que antepondo os intereses partidistas aos dos cidadáns non permitiron facer uso da flexibilización acordada con Bruxelas, que suporía 6.000 millóns de euros para o estado de benestar e inversións. Uns presupostos para a recuperación social, para as persoas. Os PGE supoñen para Galicia un volumen de recursos de 8.455,65 millóns de euros, un incremento de 207,4 millóns de euros sobre as contas do 2018. Os PGE prevén unha inversión por habitante en Galicia de 280,22 euros, por riba da media nacional, que está en 261,37 euros, e por riba de outras comunidades. Un dos obxectivos primordiais dos PGE é a recuperación social. Por iso, o 55,5% dos fondos contidos nestes orzamentos destínanse a políticas sociais. Detrás dos números hai persoas, e son as clases medias e traballadoras, como as máis desfavorecidas que notarán as melloras que imprimen estas contas no seu día a día. Trátase de reverter o retroceso e a desigualdade que deixou a crise e os recortes do PP. En Galicia, máis de 1 millón de persoas verán aumentar os seus ingresos mensuais gracias aos PGE. O gasto en pensións aumenta un 6,2% ata acadar a maior cifra da historia.
Todas as pensións subirán como mínimo un 1,6% e as mínimas e non contributivas un 3%. En Galicia, estes incrementos chegarán a 675.302 pensionistas, que terán máis cartos a fin de mes tras anos de recortes do PP. Ademais, o copago dos medicamentos irá desaparecendo progresivamente, comezando polos pensionistas con rendas baixas, menos de 11.200 euros anuais. Son 571.059 persoas en Galicia. O salario mínimo interprofesional sube un 22,3% ata os 900 euros para loitar contra a precariedade laboral. Chegará a 100.000 galegos e galegas. Tamén o persoal público se verá beneficiado por estas contas, ata un total de 148.872 galegos e galegas. Ata 211.287 autónomos e autónomas en Galicia poderán aumentar a súa protección social para estar protegidos ante calquera contingencia. As e os maiores de 52 anos recuperarán o subsidio por desemprego, o que en Galicia supón 5.343 persoas que queren traballar e non poden. As transferencias ás familias para combater a pobreza aumentan en 321 millóns de euros. En Galicia, o ingreso mínimo vital chegará a 73.967 persoas. Os gastos en dependencia suben un 59% ata os 2.232 millóns de euros, a maior cantía ata a data. Ademais, recupérase a cotización á Seguridade Social dos cuidadores e cuidadoras, co que haberá 8.597 beneficiarios e beneficiarias en Galicia. En educación, os gastos en educación tamén medran, igual que os fondos para as bolsas. 52.426 becas en Galicia. 19.860 axudas para material escolar en Galicia. 3.087 axudas de comedor para nenos e nenas en Galicia. Agora, os pais terán 8 semanas de permiso de paternidade, 9.153 homes en Galicia, fronte ás 5 do sistema anterior, porque os fillos e as fillas son responsabilidade da parella. Ademais, as prestacións por maternidade e paternidade deixen de tributar no IRPF. A loita contra a violencia de xénero, que algúns partidos se empeñan en negar, é outra das nosas prioridades. Os PCE aumentan os fondos que reciben os concellos para atallar esta lacra, o que supón chegar a 6.436 mulleres máis en Galicia. Ademais, o IBI dos produtos de higiene femenina baixa o 4%. O plan de empleo juvenil dótase con 2.000 millóns de euros en 3 anos. Fronte ao discurso da dereita, os fondos que os PCE consignan para inversións en Galicia supoñen un 6,2% do total, unha porcentaxe que segue sendo superior á nosa contribución ao PIB nacional, 5,2%, e a poboación, 5,8%. Estes 757,1 millóns de euros sitúanos en inversións superiores ás que executaba o goberno de Mariano Rajoy en Galicia co silencio cómplice de Feijóo. Por exemplo, en 2017 a dereita executou en Galicia pouco máis de 420 millóns de euros, un 60% do consignado inicialmente. En 2016 a cifra caeu ata 405 millóns de euros, un 37% do comprometido. En 2015, 2.153 que figuraban nos orzamentos gastáronse realmente 646 millóns de euros, o 56,1% do previsto. Agora, as contas de 2019 incluen todos os cartos necesarios para cumprir o compromiso coa chegada do AVE a Galicia. O compromiso do goberno socialista con Galicia reflíctese tamén na prorrogación dun investimento histórico de 4.325 millóns de euros, a metade do orzamento anual da Xunta, para que sexan os estaleiros públicos de Navantia en Ferrol os que construan 5 fragatas para a Armada, casi 8.000 empregos para a próxima década. Por certo, un contrato paralizado por escuros negocios de algún exministro do PP. En síntese, estes orzamentos priorizan as persoas, son os máis sociais da última década. Nunha comunidade avallentada como a nosa, con pensións e salarios dos máis baixos do Estado, os PGE beneficiarán directamente a máis de 1 millón de persoas. O goberno cumpre o compromiso coa chegada do AVE nos prazos comprometidos. Galicia recibe unha inversión histórica para o seu sector naval, unha importancia capital no emprego e na economía. Son orzamentos reais, fronte aos números que o PP pintaba no papel. Rajoy deixouse en executar en Galicia máis de 2.000 millóns de euros, co silencio cómplice de Feijóo. Todos os orzamentos poden ser mellorados, desde logo, pero estes son uns orzamentos vos para a cidadanía. Traballamos para acadar melloras para Galicia e para que as inversións que necesitamos no país estean presentes. Por suposto, os orzamentos
Exactamente. Os PGE suponen para Galicia un volumen de recursos de 8.455,65 millóns de euros, un incremento de 207,4 millóns de euros sobre as contas de 2018. Prevén unha inversión por habitante de 208,22, por riba da media nacional. Todo isto anunciamos que dende o Grupo Municipal Socialista vamos votar en contra e ademais vamos dar un último dato. Parécenos moi cínico que un partido condenado por financiación ilegal con non se sabe cuántas tramas corruptas, aliados da ultradereita en Andalucía, se permita darlle eleccións a ningún outro partido político. Nada máis. Por parte do Partido Popular, sí. Dos cosas. Primero, estamos de acuerdo en incluir lo que ustedes comentaban en el apartado número 2 y luego ya para centrarnos un poquito en lo que era la moción, quiero darle la razón, y aparte era una cosa que ya tenía yo pensada decir, ya lo dijo usted y lo dijo perfecto, acerca de los presupuestos. Desde luego no son los más sociales de la historia, y sobre todo estoy de acuerdo en lo que usted dijo sobre violencia de género, y entonces no voy a añadir nada más. Bueno, respecto a otros temas, intentaré ser breve, aunque la verdad no sé si lo conseguiré. El proyecto de presupuestos generales del Estado de 2019 nos va a dar muchos momentos de debate por sus cifras carentes de credibilidad, basados en sueños de recaudación tributaria, falsedad en el control de la desviación presupuestaria y errores en el cómputo de los ingresos. Desde el punto de vista puramente contable, y a pesar de resumir mucho, se puede decir lo siguiente: nadie considera factible que España cumpla con el objetivo del 1,3%. Los ingresos y gastos previstos lo impiden. Más bien, lo que ocurrirá es que el gobierno de Sánchez incumplirá el objetivo de déficit en 10.000 millones de euros, y que además ni siquiera sería capaz de cumplir con su propio objetivo del 1,8% que renegoció con la Comisión Europea. En cuanto al IVA, el gobierno pretende ingresar 27.579 millones, incrementando en casi el 12% las recaudaciones anteriores. La explicación de este aumento es que Hacienda ha tenido en cuenta los ingresos de 13 meses y no de 12, que es lo que el resto de los mortales pensamos que tiene un objetivo. La excusa de Montero se basa en no distinguir el criterio de devengo y el del cobro efectivo, que son dos conceptos diferentes de un impuesto, trata de ingeniería financiera que ha rechazado la Autoridad Independiente de Responsabilidad Fiscal. En 2019 se llevarán a cabo dos subidas del precio del diésel que afectarán a las clases medias y trabajadoras. Y señalo, clases medias y trabajadoras, y que según Montero supondrá un incremento adicional de 3,8 céntimos el litro. Pero la realidad, una vez más, es que si se tiene en cuenta el IVA, el incremento será de 4,6 céntimos, y eso que nosotros lo vamos a contar el IVA de 12 meses. En cuanto al IRPF, la estimación es que los ingresos rocen los 76.500 millones, con un repunte del 5%, y gracias, de nuevo, a la mejora del sueldo medio, y lo voy a decir de otra forma, gracias a la clase media trabajadora, ya que el incremento del tipo a las rentas más altas apenas aportará 328 millones. Para sociedades, la estimación es que se incremente la recaudación un 14%, a pesar del confirmado escenario de desaceleración económica nacional. En otro orden de cosas, Hacienda afirma que con la tasa Google y la tasa Tobin recaudará algo más de 2.000 millones. El problema es que son impuestos que todavía no se han creado y ni siquiera se sabe cuándo entrarán en vigor. Claro que lo compensará con 13 meses de IVA anuales. Todo se puede resumir en que cualquiera puede hacer más cosas con más dinero, pero lo grave en este caso es que lo que se quiere hacer es exprimir a los españoles. Primero con impuestos y después con la consecuencia de incrementar los impuestos, que es perjudicar el crecimiento y el empleo. Pero es que para este gobierno, lo importante, no es el bienestar de la ciudadanía, sino conseguir los apoyos necesarios para estar el máximo tiempo en el poder antes de que las urnas vuelvan a decirles que son unos perdedores. Para terminar este apartado, el gobierno del doctor Sánchez anuncia que va a dejar prácticamente sin fondos la hucha de las pensiones, que articulará un nuevo crédito a la Seguridad Social por valor de 15.000 millones y que además llevará a cabo una transacción de 850 millones en apoyo de la sostenibilidad presupuestaria del sistema. Desde el punto de vista de política económica, nos encontramos con que Galicia es una de las 6 comunidades autónomas que pierden inversión en el proyecto de presupuestos del Estado para 2019. Las cuentas estatales consignan para la comunidad autónoma 757,10 millones de euros,
un 19% menos que las partidas recibidas en 2018. En cifras redondas, son 182 millones menos respecto al año pasado, un porcentaje que supone pasar de presentar el 9% del total al 6,2%, bajando del quinto al sexto puesto en el ranking de comunidades con más dinero en los presupuestos de 2019. Es difícil de entender que ciertas autonomías sean premiadas, pero lo que no vamos a consentir es que la nuestra sea castigada. Pero eso no es todo. Ante las quejas de sus socios independentistas, el mismo Ejecutivo, que no ha dudado en disparar en un 66,6% de las inversiones en Cataluña, ha querido dejar claro, por si acaso no era obvio, que hay margen para el diálogo y posibilidades de mejora. Frases que la ministra Montero ha dicho en más de una ocasión, no sea que a la primera no se le haya oído bien. Bien, uno de los puntos que habíamos comentado antes, ya no lo repito. Luego quería comentar que según la misma nota se trata de lograr una mayor redistribución de la riqueza. Esto es de reducir las desigualdades económicas. Pero la mayor y la más lacerante de las desigualdades es el empleo. Y no se puede consentir que se distingan entre personas que consiguen empleo y que no lo tienen. Finalmente, ellos dicen que se aspira a unos presupuestos que acerquen a España a la media de la presión fiscal de la zona euro. La presión fiscal española es equivalente a la de varias potencias económicas mundiales y supera a la de países como Estados Unidos, Irlanda o Suiza, que supongo yo que serán modelos que son bastante a seguir. En resumidas cuentas, antes de añadir otro anexo, si yo te robo la cartera y luego te compro a ti lo que a mí me dé la gana, no estoy siendo generoso, estoy siendo socialista. Pero respecto al tema consabido, ya que sale en todos los plenos, acerca de los gobiernos populares y de los gobiernos de derechas, yo solo voy a hacer un resumen de estos últimos meses. Lo peor de todo es que con lo que me gustan los chascarrillos, y resulta que nos están pisando todos en la televisión. Entonces voy a intentar decirlo de manera seria. Vamos a ver. Voy a enumerar rápidamente unas cosas en general, para luego, si en cada caso me centro en algunos puntos. Maxim Huerta fue fulminado por fraude fiscal a los 6 días de su nombramiento. Pero no fue la primera baja en este gobierno. Voy a comentar una que es muy poco conocida. La entonces nueva delegada del gobierno de Extremadura duró 50 minutos. Iba a ser para Belén Fernández, que enchufó a su marido en una empresa pública nada más casarse, Gisbesa. Tan llena de enchufados que al final quebró. Se comunicó a él el nombramiento a las 14:42 del 15 de junio y a las 15:30 se comunicó el nombre de Yolanda García. El 13 de junio, el gobierno renuncia a derogar la reforma laboral del PP, una de sus grandes promesas. Se agarró al pretexto de que no tiene apoyos parlamentarios. Es lo que tiene gobernar 6 años. Tras años exigiéndose a Rajoy, el 19 de junio se descarta revisar la financiación autonómica, a ver qué piensa de su compromiso, uno de sus socios en su gobierno de Retales. El 22 de junio, mediante decreto ley, muy de moda en este gobierno, y tras 8 plenos se nombra a Rosa María Mateo como presidente de Radio Televisión Española, la que ha hecho una vergonzosa purga de profesionales que ha llevado a una calidad de la audiencia que ha pasado a los anales de la historia. Posiblemente hagan un capítulo especial en este también. El 2 de julio, en la cumbre de la OTAN, Sánchez asumió el compromiso firmado por Rajoy de llegar al 2% del PIB para 2024, contradiciendo a la ministra de Defensa, Margarita Robles, que decía que no era realista. Desde mediados de julio, los partidos de la oposición hemos denunciado enchufes y dedazos de cargos sin mérito ni capacidad. Claro que si es por méritos, ¿a quién van a poner? Quiero destacar a Tezanos, responsable del CIS, porque personalmente a mí me está dando hilarantes momentos de diversión con sus resultados estadísticos. Se renunció a publicar la lista de defraudadores que se acogieron a la amnistía fiscal de Cristóbal Montoro. Una pena, porque nos iban a sonar muchos nombres del PSOE. Luego, abuso del decreto ley. Cuando Sánchez prometió durante un foro en el mundo, en 2015, limitar el uso del decreto ley a circunstancias indicadas para ello, porque, según él, Rajoy estaba abusando de esa fórmula, menospreciando al Parlamento y hurtando a las Cortes su función. El PSOE venía rechazando las llamadas revoluciones en caliente. Ahora resulta que además de aplicarlas, mantiene el recurso que interpuso el PP en el Tribunal de Estrasburgo en su defensa. Puigdemont interpuso una demanda civil contra Juez de Arena y en un principio el gobierno dijo que en ningún caso le protegería. Tras las críticas de oposiciones fuertes, se asume su defensa, dejando tocada a la ministra de Justicia, Dolores Delgado, otra joyita de la que a lo mejor voy a hablar. Ahora no descarta el impuesto a la baja que se propuso en enero de 2018, pero parece que habrá impuesto al diésel, pese a que el día que Sánchez lo dijo, la ministra de Industria, Reyes Maroto, calificase la iniciativa de un globo sonda. Son ustedes todo un ejemplo de trabajo en equipo.
aumento de la presión fiscal e incremento del IRPF a pesar de estar todo el verano negándolo. El Ministerio de Defensa anunció que iba a anular la venta de 400 bombas de precisión a Arabia Saudí para utilizar en la guerra de Yemen, pero se tuvo que dar más atrás por culpa de eliminar trabajo en Andalucía. 6.000 empleos en la vía de Cádiz estuvieron en peligro. Esto fue, pero que se va a pedir de alguien que confunde Consejo de Ministros con Consejo de Gobierno, que excusa la sociedad patrimonial de Pedro Duque diciendo que antes de ministro fue astronauta, que dice que el Gobierno es un equipo de granito perfectamente engrasado, y que atribuye la frase dar a cada uno lo suyo a Aristóteles, cuando es uno de los 3 preceptos fundamentales del jurista y pensador ulpiano. La verdad es que a estas alturas me conformo con que no haya dicho que era de Sánchez. El PSOE bloquea al Parlamento Europeo un estudio de la manipulación de TV3. El Ministerio de Magdalena Valerio primero da lugar a un sindicato de prostitutas, luego se echa para atrás y en un alarde de elocuencia y dominio de la lengua de Cervantes deja las siguientes palabras para la posteridad. Me han colado un gol. Multa a Borrell de la CNMV por uso de información privilegiada en el caso Bengoa. Caso es: en junio llegan 6 condenas contables por los seres que ascienden a 6,6 millones de euros. El exalcalde de Alicante, Gabriel Echavarri, dimitió a ser procesado por presunta prevaricación. El exalcalde de Puerto Año, Joaquín Hermoso Murillo, imputado por supuestas irregularidades en estadios de fútbol. El exalcalde de Algeciras, Juan Antonio Palacios Escobar, condenado por prevaricación. El exalcalde de Estepona, Antonio Barrientos, implicado en la operación Astapa. El ex senador Francisco Zamorano, el presidente de la Diputación de Valencia, Jorge Rodríguez Gamaje. Así podía seguir. Pero eso sí, tengo que reconocer que todos estos procedimientos se celebraron en emotivas ceremonias llenas de talante y de generación. El exdirector de la FAFE, con 31.000 euros, el sindicato de andaluces pagó 6 bacanales en prostíbulos. El Partido Socialista del País Vasco también está siendo investigado. Varios miembros del PSOE condenados por la misma sentencia que Rodrigo Rato. Me están diciendo de corte, entonces voy a contar ya rápidamente y tal, pero voy a por último decir que no se aguantan ni entre ellos. Y así las primeras palabras que dice Susana Díaz tras convocar elecciones fueron: mi comunidad no merece la inestabilidad del resto de España. Yo tengo, ya lo dije una vez en un pleno, que yo había cosas que no iba a consentir. Entonces, yo estas palabras a lo mejor venían un poquito fuera del lugar, pero quiero dejar claro que se debe decir acerca de lo que presentamos, tanto unos grupos políticos como otros, y si se saca otros temas, yo también los voy a sacar. He dicho. Bueno, por parte do Bloque Nacionalista Galego, bueno, por reiterar que efectivamente nos vamos a votar a moción que se presentou, non todo o resto, porque efectivamente se non habería cousas nas que efectivamente non estaríamos de acordo. Non estaríamos de acordo, entre outras cousas, porque independientemente de que nos consideremos que estes son os presupostos ou son os presupostos que nos creemos que non son os que solventarían ou axudarían a ir solventando esas deficiencias históricas en Galicia, tamén creemos que é verdad que se está utilizando de forma e como arma arrojadiza para intentar enfrentar territorios e para conseguir outros fins, non? Estamos asistindo tamén reiteradamente a unha xustificación de que os males de todos os territorios veñen dados porque o goberno está chegando a Cataluña, bueno, pois todo aquilo que nos nega aos demais, e creemos tamén, hombre, que non é de xusticia, que cada territorio debe pelexar por aquilo que considera xusto para o seu territorio, como nos facemos, pero desde logo non queremos avalar tampouco, e temos que quedar así constancia, que se utilicen unhos orzamentos do Estado para crear un enfrentamento, para incendiar en vez de para solucionar problemas territoriais dentro do Estado, e si que creemos que por parte do Partido Popular isto estáse facendo. Eu creo que para eso nunca van a encontrar o BNG, desde logo este grupo de goberno non se vai a encontrar nunca, porque creemos que en política non vale todo, nin debe usarse a voz dos cargos públicos que temos, ni frivolamente, ni, como decía, para enfrentar territorios, sino para intentar traballar para mellorar as condicións de vida da cidadanía. E, desde logo, os millóns de inversións que podan faltar a Galicia non se deben ao conflito que poda suceder en Cataluña, porque tamén teríamos que recordar entonces moitas outras negociacións que por parte do Partido Popular se fixeron sin que houbera esta acusación por parte
do Partido Popular contra esos gobernos do partido do seu propio partido, en que se estaban facendo unhas concesións que tiñan que ver máis con esas loitas territoriales que con outros asuntos. Por tanto, en esa cuestión a nós sí que non nos van a encontrar, sí que na moción que está expresada en base a argumentación que dimos antes por parte do noso grupo, sí que seguimos reiterando que anunciamos o noso voto a favor. E facer só unha puntualización no que comentaba tamén a portavoz do Partido Socialista, que aínda sendo nós moi críticos con estos orzamentos, tamén é verdad e temos que recoñecer que efectivamente, ideolóxicamente falando, algunhas das propostas que en eles se contemplan son propostas cas que poderíamos concordar. O que sucede que creemos que en ese trato que se dá para Galicia non pode verse avalado cos bloques e cos votos deste grupo municipal en contra desa moción que se presenta, porque non consideramos que a inversión que se fai sexa axustada. E hai unha cuestión no que ten que ver directamente co Concello, que non está contemplada e que sí que, é unha reivindicación que dentro dos concellos facendo históricamente, e que esa participación nos ingresos do Estado se formule de outra forma e que se teñan en conta esos criterios de dispersión poblacional, esos criterios de envellecemento da poboación que faga posible que esa participación nos ingresos do Estado que temos os concellos galegos se vira reflexada para ter unha financiación máis xusta. É unha reivindicación que vemos facendo tamén a todos os gobernos que teñen pasado por a Moncloa, que teñen pasado por Madrid, e que non se ten reflexado, e eu creo que nós como corporación municipal e en este caso tamén como grupo de goberno debemos deixar patente tamén que non hai un cambio con respecto a esa política e que, por lo tanto, os concellos vamos a seguir sendo a administración que está a cola na financiación de todas as administracións sin un cambio que faga de verdad que a financiación local teña outro tratamento nos orzamentos do Estado, e por iso creo que sobran razóns para estar en contra deste orzamento que presentou que pretende aprobar o Partido Socialista e que, por lo tanto, a nosa postura vai a ser a que anunciei o inicio por parte do Partido Socialista. Sí, quero utilizar o meu último turno de réplica, porque a mí tamén me gustan moito os memes e os carrillos. Vou citar un que define a coherencia do Partido Popular. El gobierno elegido de Cataluña es golpista. Lo que pasa estos días en Venezuela es democracia en estado puro. En España, cuando gobierna el segundo es ser un ocupa. Que en Andalucía gobierna el segundo es ser el cambio. Cobrar 900 euros es su privilegio. Heredar 1 millón es clase media. Los mundos del PP. Gracias. Bueno, con estas intervencións concluímos, a non ser que haxa alguna petición de intervención máis, concluímos o debate e damos paso á votación da moción do Partido Popular. Votos a favor da moción, votos en contra da moción. Apróbase cos votos a favor do Partido Popular e do Bloque Nacionalista Galego e co voto en contra do Partido Socialista. Siguiente punto na orde do día, moción do PSDG-PSOE sobre a financiación da Xunta de Galicia aos concellos. Ten a palabra a portavoz do Grupo Socialista. Os concellos somos a administración máis próxima á cidadanía, estando en contacto directo coa veciñanza. Tamén somos a administración cun menor endeudamento e tamén asumimos competencias impropias que deberían asumir outras administracións. Cada concello ten as súas circunstancias e prioridades e deberíamos contar con un financiamento axeitado, onde se permita aos concellos decidir en que se invisten os fondos e non depender dun reparto de fondos discrecional. Algúnas administracións galegas, concretamente algúnas deputacións provinciais, unificaron os antigos plans de investimentos en convocatorias únicas anuais que permiten aos concellos non só unha mellor planificación, senón maior axilidade na tramitación, máis autonomía local para decidir en que invisten os fondos provinciais e máis transparencia na asignación de recursos, adoptando para a distribución dos mesmos criterios objetivos como poboación, superficie, número de parroquias e esforzo fiscal do concello. Esta decisión demostrou ser un instrumento útil para que os concellos afronten as súas necesidades concretas e mellorou e simplificou as relacións entre os concellos e a administración. Este sistema debe ser o camiño tamén para outras administracións públicas, xa que ofrece total transparencia na asignación de fondos e permite total autonomía municipal para decidir en que investir en cada concello. O
Os socialistas queremos reclamar a Xunta de Galicia transparencia no reparto de axudas. En definitiva, que muden as formas de actuar por un modelo propio do século XXI, onde non procede o obscurantismo. A Xunta de Galicia repartiu a dedo e con criterios subxectivos un total de 22,5 millóns de euros en 4 plans de infraestructuras e equipamentos durante os últimos 2 anos. Débense cambiar as políticas da Xunta de Galicia e ter que deixar de mendigar axudas. O que proponemos é que os fondos para os concellos se repartan de xeito obxectivo. Polo anteriormente exposto, esta corporación local insta ao Goberno galego a, primeiro, regular mediante unha lei autonómica consensuada coa FEGAM o financiamento dos concellos galegos. Segundo, establecer as partidas non finalistas dentro do capítulo de transferencias totais da Xunta de Galicia con destino ás entidades locais, así como de determinadas subvencións que os concellos perciban anualmente de xeito recorrente coa conseguinte modificación da porcentaxe de participación coa finalidade de integralas no Fondo de Cooperación Local. Terceiro, crear un fondo específico anual formado polas transferencias non executadas no orzamento da Xunta de Galicia con destino ás entidades locais. Cuarto, establecer neste exercicio 2018 os criterios que rexan o reparto das subvencións da comunidade autónoma a favor das entidades locais, obxectivos e consensuados coa FEGAM, e que garantan a igualdade de acceso para todas elas, cunha convocatoria pública a que concorrerán todos os concellos en igualdade de oportunidades. E quinto, establecer un acordo para que o canon da auga se reparta con criterios en igualdade de reparto, onde as entidades locais poidan recibir en investimentos o 50% das recaudacións que se levan en cada concello, abrindo unha convocatoria por concorrencia competitiva. Bueno, por parte do Grupo Municipal do Benega, facer só unha puntualización que creo que, bueno, que de xustiza. Esta moción foi presentada en novembro do 18 para que se fora incluída no pleno de decembro e, por tanto, dou por feito que as datas que se sinalan aquí, 2018, bueno, pues que parece lógico que efectivamente se modifiquen para o 2019 e dar a explicación, bueno, pues que sepan todos os grupos que esta moción foi presentada por parte do Grupo Socialista no mes de novembro. Lle comunicamos que no mes de decembro non había o pleno ordinario que non fora acordado e que, por tanto, incluiríamos no mes de xaneiro. Nós non temos nada que engadir a isto e non vamos a logar a intervención para repartir isto porque estamos completamente de acordo nos términos nos que se expón. Eu creo que, efectivamente, temos que ir ao sistema e un reparto objetivo, unha dotación de fondos xusta para os concellos e que, ademais, sexa obxectiva e igualitaria. Non podemos ir a desoír reiteradamente todas aquelas puntualizacións que desde a FEGAM se teñen feito para a Xunta de Galicia para os diferentes asuntos que se teñen tratado e que teñen llegado, bueno, pues efectivamente a que ese fondo de compensación non se aumentara, a de que o adicional este ano ademais estivera considerado de maneira, bueno, pues que non haxa esa distribución dese fondo adicional que outros anos tiñamos, que ademais efectivamente se teñan feito subvencións que en lugar de ser por criterios obxectivos son por orden de entrada e que por tanto que teñas que estar ás 12 da noite para ver se con sorte ás 12:05 conseguiches meter a subvención e entonces tes a subvención independientemente do proxecto que presentes e para que o presentes, con tal de que consigas entrar nas 12 horas e 12 minutos límite que entraron, por exemplo, as do ano anterior, en esos 12 minutos, e que, por lo tanto, efectivamente, debemos ir a un reparto de fondos non finalistas máis xusto que faga que as corporacións locais non estemos sempre cos problemas que temos permanentemente co reparto que se fai discriminatorio por parte da Xunta e ademais co sistema que fai e que crea os problemas de tesorería tamén que crean nos concellos. E, por lo tanto, bueno, eu non me vou a estender máis porque estamos de acordo e o noso voto vai a ser favorable á moción nos términos que se ten presentado. Por parte do Grupo Popular. A nosa comunidade foi pioneira en fixar un modelo estable de participación das entidades locais nos tributos autonómicos cunha garantía de mínimos. Unha verdadeira participación en ingresos xa que está vinculada á recadación tributaria da Facenda Autonómica, objetivo e incondicionado na súa aplicación, facendo, por tanto, unha firme defensa da suficiencia financiera das entidades locais que consagra a Constitución Española. E despois de fixado este modelo, o Partido Popular da Xunta de Galicia foi quen de mantelo nos peores momentos da crise económica. De acordo coa literalidade do Pacto Local, as transferencias do Fondo de Cooperación Local debían ser minguadas de xeito significativo pola disminución dos ingresos da Xunta de Galicia que se produciu entre o ano 2009 e 2015.
A devalir disminución afectaría especialmente a aqueles concellos máis desfavorecidos, os cales viñan percibindo un complemento referenciado ao crecemento medio do fondo e non dispoñían de garantía alguna para o suposto de crecemento. En vez de permitir isto, en 2009 creouse un fondo extraordinario de todo 1 millón de euros dirixido a concellos con menos de 5.000 habitantes. No 2010 incorporouse aos orzamentos un fondo extraordinario de apoio aos concellos de máis de 18 millóns de euros, precisamente co fin de compensar a baixada do fondo e garantir que os concellos galegos seguisen percibindo o mesmo montaxe nese exercicio. E a partir do ano 2011 estableceuse unha nova regulación do fondo na que se contempla un mecanismo de garantía coa finalidade de que ningún concello galego vira a minorar a súa participación en relación co importe que viña percibindo no ano 2009. Garantiuse que todos os anos o importe mínimo do fondo fora de 113 millóns de euros e que todos os concellos galegos percibiran como mínimo o que recibiron no 2009. Un complemento adicional que desde o ano 2012 ata o ano 2015 proporcionou máis de 21 millóns de euros aos concellos galegos cantidade que non tenían recibido de manterse a normativa reguladora do fondo aprobada polo bipartito. Nos anos 2016 e 2017 os concellos recibiron 4,4 millóns máis de euros como consecuencia do bon comportamento dos ingresos, froito tamén da política de estabilidade e crecemento do goberno galego durante todos os anos mencionados. E no ano 2018 recibiron 7,3 millóns máis e para o 2019 van a recibir 11,2 millóns máis. As achegas da Xunta de Galicia aos concellos non se limitan ao Fondo de Cooperación Local, que achegará nada menos que 124,2 millóns de euros aos concellos no 2019. Se exceptuamos aos territorios cun réxime de financiamento especial Canarias, País Vasco e Navarra, Galicia é a rexión de España que máis recursos adica a un fondo de cooperación incondicionado que se mire polo indicador que se mire por habitante, por PIB, por orzamento ou por ingresos tributarios. A historia é que hai que saber a cantidade destinada a transferencias ás entidades locais de Galicia derivadas da suscripción de convenios ou da concesión de subvencións que figuran recollidas nos diferentes programas dos estados de gastos da Lei de Orzamentos da Comunidade Autónoma para 2019 e que ascenden a máis de 260 millóns para facer un total co Fondo de Cooperación Local de 390.566.348 millóns de euros. Por outra parte, o Goberno da Comunidade Autónoma de Galicia debe garantir o exercicio das súas competencias e o cumprimento dos seus obxectivos. Para iso resulta vital a utilización das subvencións públicas como medida de fomento, instrumento mediante o cal se promoven determinadas actuacións, neste caso dos concellos, beneficiosas por o interese xeral para o conxunto da sociedade. É evidente que as subvencións son un instrumento administrativo adecuado e eficaz para a consecución dos obxectivos estratégicos da Xunta de Galicia, mediante as que se impulsa o crecemento económico de Galicia na consecución dunha Galicia moderna e cohesionada social e territorialmente, que permiten disminuir o desemprego, aumentar a productividade e o crecemento demográfico e que actúan en base aos 4 eixos delimitados polo Plan Estratégico de Galicia. Para acadar a consecución destes obxectivos, a actividade de fomento e, en particular, as subvencións finalistas aos concellos cumpren unha función primordial polo que o Goberno galego avanzará nesta senda delimitando con claridade os obxectivos e definindo criterios obxectivos de reparto que faciliten a complementariedade e a coherencia das actuacións das administracións públicas. Aclarado o anterior, compre sinalar que o Goberno galego comparte as aspiracións e demandas da administración local para o que resulta necesario e inaplazable a revisión do modelo de financiamento local e a reforma da Lei das Facendas Locais, mediante a cal se garante a autonomía e a suficiencia financeira das entidades locais. Compre lembrar que Galicia foi unha das comunidades autónomas pioneras en fixar un modelo de participación estable das entidades locais nos tributos autonómicos, unha garantía de mínimos, unha verdadeira participación en ingresos, xa que está vinculada a recaudación tributaria da Facenda Autonómica, obxectivo e incondicionado na súa aplicación, mediante o cal contribúese a garantir a suficiencia financiera das entidades locais que consagra a Constitución. Por tanto, é o Estado o que debe de clarificar o sistema de financiamento das administracións autonómica e local. Unha vez se clarifiquen os sistemas de financiamento e exista certeza dos recursos, abrirase o diálogo no seno da Subcomisión Permanente do Réxime Económico e Financiero para deseñar logo dun estudo pormenorizado o futuro das relacións financieras entre a Xunta e as entidades locais. A amplitude do estudo debe ser determinada polos técnicos que realicen análise das competencias e recursos coas que contan as dúas administracións, xa que unha decisión responsable en materia de financiamento debe ir precedida dun estudio das necesidades e dos recursos. Nos anteriores presupostos e de maneira recorrente, o Partido Socialista critica a existencia de subvencións finalistas en prol dun incremento da financiación incondicionada. Esta crítica constante mantense invariable a pesar da realidade.
Este ano, os orzamentos da Comunidade Autónoma recollen novamente un incremento do Fondo de Cooperación Local, ascendendo a dotación deste fondo a máis de 124 millóns de euros. O Fondo de Cooperación Local, cuyos criterios de distribución obxectiva establecense mediante acordo cos concellos representados no seno da Subcomisión Permanente do Réxime Económico e Financiero da Comisión de Cooperación Local a través da Federación Galega de Municipios e Provincias, é un instrumento de financiamento máis os que contan os concellos galegos que debe ser complementado coa utilización das subvencións públicas como medida de fomento. Instrumento mediante o cal se promoven determinadas actuacións, neste caso dos concellos, beneficiosas para o interese xeral e para o conxunto da sociedade mediante as que se executan as políticas de dependencia, emprego e igualdade. Na Lei de Orzamentos da Comunidade Autónoma de Galicia para o ano 2019, o montante dos créditos asignados ás corporacións locais nos estados de gastos derivados da súa participación no Fondo de Cooperación Local, da subscripción de convenios e da concesión de subvencións ascende a 390.566.748 millóns de euros, dos que 124.194.647 correspóndese coa dotación do Fondo de Cooperación Local. A incorporación ao Fondo de Compensación das dotacións orzamentarias correspondentes ás axudas instrumentadas mediante convenios e subvencións deben ser obxecto dunha análise pormenorizada e engadir porque xa que poden darse algúns dos seguintes problemas. En primeiro lugar, debe quedar moi claro cales son as subvencións que se incorporan co obxecto de evitar dificultades para a realización de actuacións enmarcadas no ámbito das competencias propias das distintas áreas sectoriais da Xunta de Galicia. Pode suceder que algunhas destas actuacións non se correspondan estrictamente coas competencias de todos os concellos. Algunhas delas refínense ou benefician a concellos concretos e teñen carácter nominativo que impide a súa integración nun fondo xeto de repartición, polo que tamén debe delimitarse correctamente as subvencións con fondos propios que se consideren susceptibles de integrarse no fondo. En terceiro lugar, estas dotacións xa provenían de transferencias finalistas do Estado ou de fondos propios da comunidade van a estar supeditadas a dotacións que se establezcan nos orzamentos desas organizacións territoriais, de modo que son dificilmente consolidables dun exercicio a outro. Precisamente, unha das ventaxes que ten o Fondo de Cooperación Local na actualidade é que está establecido unha porcentaxe fixa vinculada á evolución dos ingresos da nosa administración xeral, pero que ten garantido un importe mínimo do que non se pode baixar ningún ano. Por último, debe respectarse o carácter condicionado dos fondos que financian algunhas das partidas integradoras das liñas de axudas de administración autonómica, ben por fondos finalistas da ASE ou ben pola da Unión Europea. O Fondo de Cooperación Local é un fondo incondicional. A creación dun novo subfondo complicaría a xestión dos instrumentos de financiamento local. O reparto das subvencións e axudas xa se factúa como non pode ser de outro xeito en base aos criterios obxectivos de adxudicación e a ponderación dos mesmos é establecida nas bases reguladoras e acordes cos obxectivos de interese público perseguidos con cada liña de axudas. Sen prexuicio de que nesa materia, como en todas as que afectan aos intereses da administración local, a colaboración entre a Xunta de Galicia e a Federación Galega de Municipios e Provincias é constante. Mostra do cal é a celebración da Comisión Galega de Cooperación Local na que se dá resposta a moitas das inquedanzas expostas pola Federación Galega de Municipios e Provincias. Por todo exposto, o noso voto pro desta moción vai a ser en contra. Por parte do Grupo Socialista, por parte do Grupo do Belega tampouco a intervención, procedemos á votación. Votos a favor da moción presentada por o Partido Socialista sobre a financiación da Xunta de Galicia aos concellos. Votos en contra. Apróbase cos votos a favor do Grupo do Partido Socialista e dos votos do Grupo do Belega. Seguinte punto no orden do día: moción do PSDG-PSOE sobre a realización de visitas guiadas ao mosteiro de Santa Clara de Allariz. Unha das xoias máis importantes co que conta o Concello de Allariz é o seu mosteiro de Santa Clara, un conxunto monumental que non está aberto a visitas e que, polo tanto, non pode ser contemplado nin admirado nin pola veciñanza nin pola poboación en xeral. Unha xoia que non pode ser disfrutada. A historia deste monumento é coñecida pola Corporación Municipal. A realidade actual é que a vila de Allariz conta con un importante conxunto arquitectónico monacal que non pode ser visitado de xeito habitual nin disfrutado pola cidadanía en xeral. Unha das pezas máis importantes do turismo cultural do noso concello a día de hoxe non pode ser contemplado. Por outra banda, a instancias desta concelleira, a mediados do ano 2018, por petición da deputada
Noela Blanco, do Grupo Socialista do Parlamento Galego, a Dirección Xeral de Relacións Institucionais deu resposta a unha pregunta escrita presentada polo PSDG-PSOE na que se achega a relación de investimentos realizados pola Xunta de Galicia, en concreto pola Dirección Xeral de Patrimonio Cultural dende o ano 1998 no Mosteiro, que son os seguintes: ano 1985, obras de intervención Convento de Santa Clara, primeira fase, 71.205,09 euros. Ano 1988, obras de intervención, segunda fase, 200.334,21 euros. Ano 1991, reformado, segunda fase, 28.977,81 euros. Ano 1998, acondicionamiento locais expositivos honorarios proxecto, 4.627,79. Investimento total, máis de 305.000 euros. Resulta evidente que a inversión de fondos públicos realizada na Cenobio de Allariz ten que repercutir na cidadanía. Para ello, a mellor fórmula é a realización dun convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia, a Axencia de Turismo de Galicia, a Deputación Provincial de Ourense, o Concello de Allariz e a Orde das Irmás Pobres de Santa Clara, para que determinados espazos do mosteiro podan ser visitados e contemplados. O convenio de colaboración para a realización de visitas guiadas ao Mosteiro de Santa Clara en Allariz vai precisar da contratación de personal para realizar este servicio durante unhas horas ou días determinados, a edición de documentación para promocionar as visitas ao propio monumento, o acondicionamento e mantemento dos espazos que se abran ao público, o desenvolvemento dun programa didáctico para escolares, a instalación de material interpretativo que facilite a comprensión dos procesos históricos e constructivos polos que pasou o Cenobio, a organización de percorridos guiados, a edición de materias de difusión e promoción, así como aquelas actividades que complementen a oferta do programa de visitas guiadas. Con esta actuación, a potenciación do turismo cultural na Vila Laricana experimentaría un incremento importante e sería un aliciente máis e un atractivo singular para as persoas que se achegan ao noso municipio. Esta medida suporá un importante elemento de dinamización do concello e a súa contorna, así como un impulso para que dito monumento sexa coñecido e valorado. Allariz precisa ampliar a súa oferta cultural e turística. Un dos monumentos arquitectónicos cos que conta a vila non pode permanecer pechado e escondido. Os recursos públicos empregados na súa restauración teñen que ter retorno á cidadanía. Resulta perfectamente compatible o uso religioso do Cenobio coas visitas guiadas ás partes máis importantes do monumento. O acceso ás instalacións non pode depender de decisións unilaterais nin da achega voluntaria. É tempo de mudar esta anomalía histórica para que o conxunto arquitectónico monacal non este de costas á cidadanía. Os tempos son chegados. Por todo conta que disposto, vimos a propor o pleno da Corporación de Allariz a adopción do seguinte acordo: instar as diferentes administracións públicas competentes na materias a que xunto co Concello de Allariz asinen un convenio de colaboración para a realización de visitas guiadas ao Mosteiro de Santa Clara de Allariz, como impulso de dinamización do turismo cultural no noso concello. Ben, por parte do Grupo Municipal do BNG, temos que dicir que non podemos estar tamén máis de acordo en esta cuestión e que compartimos en que efectivamente sería un recurso turístico importantísimo, un aliciente e un atractivo singular, como se dice na moción, para todas as persoas que se acheguen ao municipio. Conscientes desto e sabedores destos, este grupo de goberno hai uns anos xa lle remitiu o escrito e túas negociacións tanto co Obispado como co Convento de Santa Clara para que pudera ser posible compatibilizar efectivamente ese uso religioso case posibilidade que se puderan facer visitas ao propio mosteiro, tendo en conta que tamén é coñecido a importancia e por dimensión do claustro, que é dos claustros máis grandes de todo o Estado español, e por tanto os atractivos son moitos os que terían. Por parte do Obispado, a contestación que se nos deu en aquel momento que dependía en primeira instancia de que fora o propio Convento de Santa Clara a que dera o primeiro paso para ver a súa conformidade ou non en que isto fora posible. Así o fixemos e fixemos esas negociacións co Convento de Santa Clara. A contestación que se nos deu en ese momento foi que non consideraban que fora compatible os usos tal como nos propuñamos religioso e tal, porque o feito de que houbera un único claustro, un dos grandes atractivos do convento, elas argumentaban
que precisamente dificultaría ese uso religioso, de forma que os turistas e as monxas que están residindo e que fan a súa vida en ese convento terían interferencias na súa vida cotidiana. Nos consideramos que hai moitas fórmulas para poder facer compatibles eso, e que efectivamente o claustro, ainda que haxa un único claustro, que pode dimensionarse, dividirse e estructurarse de forma que poda haber unha zona reservada para ese tránsito e que pudera facerse tamén esa visita turística, pero elas declinaron que eso fora posible. Nos volvimos a falar co Bispado, dimoslle conta da contestación que por parte do convento de Santa Clara se nos daba, e, por lo tanto, por parte do Bispado comentóusenos que non había posibilidade entonces de firmar ningún acordo que o fixera posible, igual que non foi posible tamén os outros acordos máis adiante en anos posteriores que se lle propuxeron tamén para algún dos usos de terreos que ten o propio convento. Por tanto, nos estamos de acordo coa moción, se fixeron accións, pero tamén é verdad que estamos de acordo en seguir insistindo e non decaer e non desfallecer na insistencia de que é posible, que é compatible e que, algún día podamos ver que efectivamente toda esa inversión pública que se leva feito aí revirta tamén, en este caso, en Allariz de forma directa, pero tamén de forma indirecta en todas aquelas persoas que quieran achegarse a ver un monumento tan importante como eso. Por tanto, nos anunciamos o noso voto a favor da moción por parte do Grupo Popular. Non xa adiantamos o voto en contra. Pero vamos a explicar. Non deixa de ser sorprendente o repentino interés da portavoz do Partido Socialista polo patrimonio religioso da nosa vila. Artístico. Hablando de religioso. Perdón, estou falando, estou dicindo claramente o que quero decir. Non fagamos interrupcións. Por favor. Para seguir, co tono que tiñamos. Non deixa de ser sorprendente o repentino interés da portavoz do Partido Socialista polo patrimonio religioso da nosa vila. Estamos a punto de rematar a presente legislatura e dita concelleira non presentou unha sola iniciativa para resaltar a categoría histórica, arquitectónica e patrimonial do Real Mosteiro de Santa Clara. O mosteiro que hoxe vemos é o resultado da profunda transformación que experimentou no século XVIII, con un estilo barroco, e prácticamente non ten nada que ver coas dimensións do mosteiro no século XIII con un estilo gótico, consecuencia inmediata das construcións levadas a cabo tras a fundación do mesmo por Dona Violante. O mosteiro ten unha relevancia moi importante, non só pola súa categoría arquitectónica, senón tamén pola súa repercusión no urbanismo da vila de Allariz. A súa fachada oeste sirve de telón de fondo do grande espacio urbano que constitúe a Barreira, espazo urbano que marca o ritmo da vida en Allariz, sendo o mosteiro unha presenza permanente e imponente que coa igrexa de San Beieto marca o límite leste dese gran espazo. Pois ben, ese gran lenzo que constitúe a fachada oeste do mosteiro, ao chegar a noite desaparece. A súa rotundidade e a súa monumentalidade desaparecen, contribuindo a que o gran espazo da Barreira tamén se difumine. Este efecto consíguese simplemente coa desaparición do alumeado público situado xunto ao mosteiro. Os membros do Grupo Popular tivemos que solicitar en numerosas ocasións a reposición do alumeado que existía. Nunca a concelleiro do Grupo Socialista mostrou o máis mínimo interés en recuperar a imaxe da fachada oeste do mosteiro, en recuperar a súa presencia física imponente e a súa contribución á configuración do gran espazo da Barreira. Nunca e tivo tempo. Porén, esa mínima recuperación non foi suficiente. O alumeado existente, ubicado no chan, é unha solución trasnoitada e unha fonte de contaminación lumínica. É preciso dotar o mosteiro de unha iluminación que resalte a súa fachada, sen que se perda a iluminación no ceo. Con esa solución resaltaríase dobremente a condición monumental do mosteiro e a súa importancia como configurador dun espazo urbano de singular importancia. Tamén é necesario recuperar ese espazo urbano da Barreira en relación co seu uso. Non semella ser máis necesitado que o seu uso principal sexa o de aparcadoiro, en vez de un uso para a cidadanía. Estamos a tempo de solucionarlo. Como Grupo Popular, xa fai tempo que fixemos unha proposta en ese sentido,
que nos permita aos cidadáns de Allariz usar peonilmente ese espazo e contribuindo a unha mellor imaxe do contorno da barreira, que realce os paramentos edificatorios que a delimitan, incluído o formado polo Mosteiro de Santa Clara e dando sentido urbanístico a ese espazo. Tampouco mostrou nunca interés en poñer en valor a categoría urbanística do espazo da barreira. Tamén tivo tempo. Como ven, hai propostas que permiten mellorar o patrimonio urbanístico monumental dun espazo e dun monumento que está nas nosas mans, nas mans dos concelleiros deste concello. E polo grupo de goberno do BNG e pola portavoz do Partido Socialista non se ten posto un grao de area para resaltar a categoría deste monumento. Non, si queren... No, digo a intervención. Sí, a intervención, sí. Por parte do Grupo Socialista. Bueno, eu solo apuntar que, por parte do Grupo Municipal do BNG, que eu creo que, estou no certo se digo que a moción do que trata é sobre si existe a posibilidade ou non de facer un acordo entre diferentes administracións, convento, bispado e demais implicados para que podan facerse visitas guiadas ao Mosteiro de Santa Clara. E como a eso que temos que votar e o que nos temos que ceñir, nos seguimos dicindo, bueno, que o noso voto vai a ser favorable a eso. Por tanto, se non hai máis intervencións, sometemos a votar. Arreglando o que acaba de dicir, é conveniente dicir precisamente porque da moción presentada non se deduce que si hai espacios visitables. É visitable o Museo Religioso. Efectivamente, hai dúas xollas de excepcional categoría que se conservan as dependencias monacais. A Virxe Brideira e a Cruz de Cristal de Roca están no Museo Religioso, así como outras pezas, esculturas, retablos, imaxes e diferentes pezas de ourivaría. E son visitables, cuestión que vostede omite. Tamén é visitable a igrexa do convento, barroca do século XVIII, de unha factura exquisita, unha fachada que entronca co mellor barroco de Galicia e que conta cun magnífico retablo rococó perfectamente engarzado no contenedor volumétrico da igrexa. Esta está aberta de forma permanente, o que tamén vostede omite. En relación coas inversións feitas pola Dirección Xeral do Patrimonio Cultural, é certo que leva invertido nos últimos 40 anos 305.000 euros. Tamén é certo que nos últimos 20 anos xa non se fixeron inversións. E tamén é certo que hai irmás do convento, que as irmás do convento de Santa Clara teñen feito inversións de moitísima maior cuantía na conservación e mantemento dese monumento. Tamén é certo que as administracións teñen feito cuantiosas inversións a fondo perdido na rehabilitación de numerosas vivendas particulares do casco histórico de Allariz, na rehabilitación de casas particulares vinculadas ao Camiño de Santiago e na rehabilitación de numerosas casas particulares dos nosos núcleos rurais. E a vostede non se lle ocurriu, como é lógico, plantexar visitas guiadas a casas particulares polo feito de que reciban subvencións a fondo perdido para a súa rehabilitación. Perdón, estou intervindo eu. Aínda que moitas delas teñan un notable interés pola súa arquitectura popular, pola súa arquitectura civil ou pola súa contribución á imaxe dos núcleos rurais. Pois mire, o convento de Santa Clara tamén é de propiedade particular, non é público. Ademais, o Mosteiro de Santa Clara alberga un dos grupos máis numerosos de monxas de clausura de toda Galicia. E esa é unha forma de vida que vostede debe respetar. É moi fácil, desde a súa postura sectaria, dicir que resulta perfectamente compatible o uso religioso do cenobio con visitas guiadas. O valor dos monumentos non é solamente o contenedor espacial dos seus valores patrimoniais, artísticos e monumentais. Tamén, e como dicía antes, o valor que representa a súa contribución á trama urbana da que forman parte. Pero tamén é a vida que alberga, o uso que se lle dá, uso que lle falta antes respecto do que lle falaba antes respecto da Praza da Barreira. Ese uso forma parte da alma do edificio. A alteración de uso que vostede pretende vai non solamente en contra da vida exixida polas súas moradoras, senón tamén en contra da esencia do propio mosteiro. Mire,
Hai cidades que non son máis que son moi bonitas, pero que funcionan como un museo. Desde ese momento perderon a súa autenticidade, perderon a súa esencia. Venecia é preciosa, pero xa non é Venecia. É un parque de atraccións temático. Cáceres é preciosa, pero é un museo que cando se van os turistas é pura soidade. En Allariz temos que cuidar este aspecto. O casco histórico estáse convertindo en un museo, en unha rúa comercial aberta, pero está quedándose sen persoas que o habiten. Temos que recuperar a alma do casco histórico de Allariz antes de que sexa demasiado tarde. Por favor, eu pediría que vayamos aportando e que nos vayamos tiñendo tamén a moción, porque as baterías tamén teñen un límite. Estou rematando. A vostede é evidente que non lle preocupa máis mínimo a vida elixida por as irmás clarisas, pero desde o punto de vista histórico, patrimonial e artístico non é o mesmo un museo que un mosteiro co seu uso original. Non perdamos a esencia, a alma do mosteiro. Sen necesidade de acceder ás dependencias interiores, é moito que nos ofrece, pero non o sabemos valorar, é moito. E, por suposto, a opinión das irmás clarisas é importante, ou porque son monxas non conta a súa opinión. Cando di o acceso ás instalacións non pode depender de decisións unilaterais nin da achega voluntaria, está mostrando o seu perfil sectario e antirreligioso. Os tempos son chegados de respetar a vida dos demais, aínda que teñan criterios totalmente distintos aos nosos. Por si non se enterou, estamos en democracia desde fai 40 anos. O que non se debe de enterar Perdón, por favor, antes de me dar as palabras, por favor, eso, e pediría que sexa a última intervención, non nos vamos a facer xa intervencións, porque, bueno, pues vamos un tempo considerable para subir as actas despois. Desde o turno de réplica, o que non se enterou prácticamente de nada é o concelleiro do Partido Popular. Non entendeu para nada a finalidade da moción, sen máis. Vale, pues sometemos entonces a votación a moción. Votos a favor da moción do partido do PSE da PSOE sobre a realización de visitas guiadas ao mosteiro de Santa Clara de Allariz. Votos en contra. Apróbase cos votos a favor do Partido Socialista e do BNG. Siguiente punto, logos e preguntas. Hai presentados por escrito preguntas e hai presentado tamén un rogo. Non sei se despois vai haber alguna verbal, pero bueno, dou a voz ao Partido Popular para que presente a pregunta que xa, bueno, pues esta mañá entregou por escrito. O pasado 16 de xaneiro tivemos o placer. Unha pregunta que... Sí, perdón. Bueno, unha pregunta múltiple. En relación cos obras que se están levando a cabo na edificación da parcela de Cadana Chama con referencia cadastral 6326.905 NG 9726N, formulamos as seguintes preguntas. 1. Cumpre a condición de illada a edificación actual? 2. Cumpre a edificación a condición de ocupación máxima permitida? 3. Cumpre a parcela a condición de parcela mínima? 4. A edificación existente en a parcela está en situación de fora de ordenación? 5. O acceso peonil e o acceso rodado prodúcese desde espazo público? 6. De que tipo de autorización ou licenza dispoñen as obras executadas? 7. Axústanse as obras executadas ás obras permitidas en as edificacións en situación de fora de ordenación? 8. Correspóndense as obras executadas coas indicadas na comunicación previa? 9. Ordenou o Concello a paralización das citadas obras? E se é así, en que data? 10. Tomou medidas a alcaldesa para a reposición da legalidade? Ben, por parte do grupo de goberno temos que decir que por un criterio de prudencia e de neutralidade eu creo que debemos esperar a conclusión do expediente. Efectivamente hai un expediente feito a partir dunha denuncia realizada sobre este tema que comenta o concelleiro do Partido Popular e, por lo tanto, bueno, pues esa é unha denuncia que presenta diferentes aristas e varias delas hai que dirimiras e que teñen que ver con diferentes cuestións tanto de índole xurídica, urbanística e que, bueno, pues que non entran solo en cuestións de dominios públicos, de licencias urbanísticas, sino tamén de códigos civiles e demais, ¿no? Por tanto, eu creo
non é prudente que por parte desta alcaldía ahora mismo se pronuncie sobre algunhas das cuestións que están actuando, nin os servicios xurídicos ni urbanísticos concluíron o expediente con respecto a esta denuncia, que por tanto podería parecer, bueno, pues falta de neutralidade pola miña parte, pero si é evidente que efectivamente hai un expediente aberto a raíz dunha denuncia e que non está concluído e que en principio posiblemente a semana que ven polas noticias que me daba esta mesma mañá o aparellador municipal posiblemente estea concluído e por lo tanto que podamos ver. De todas formas, hai dúas preguntas que se poden responder. Unha está a responder parcialmente cando se deu inicio a ese expediente. A raíz da denuncia presentada no Estado de Denuncia presentada. E segundo, se se ordenaron a paralización das obras a raíz da apertura do expediente. Non hai obras en este momento, están paralizadas obras en este momento, non están executando obras en este momento. Estiveron se executando esta moi pouco. Temos presentado tamén un robo por parte do Partido Popular. Bueno, aproveitando para ter opción, visto como sucedeu antes, a moción que presentábamos, pero de Luis Mascareñas, neste caso presentamos como robo a posibilidade de, tal como se expresaba por escrito, dado que o pasado día 16 de xaneiro tuvemos o placer de asistir ao reconhecemento que desde o Concello e diversas entidades locais relacionadas co deporte se realizou a Iván Feijó, figura do ciclocross que conseguiu recentemente proclamarse campeón de España junior de dita modalidade, e aproveitando que en Allariz recentemente se ha construído unha ruta BTT que simplemente está pendiente da firma do convenio coa Xunta de Galicia, que por lo que sabemos será en breve, para a homologación autonómica das novas rutas de bicicleta de montaña postas en marcha entre Allariz e Vilar de Santos, nas que se realizou un investimento de 49.000 euros, dos cuales o 65% foi aportado por a comunidade autónoma, e tendo en cuenta que en Allariz temos a Iván Feijó, ciclista recentemente ganador deste campeonato de España, e agora mismo luchando para alcanzar o campeonato do mundo, presentamos o seguinte robo que tendo en cuenta o anteriormente exposto e expresado un días atrás no seu reconhecemento, se lle dé o nome de Iván Feijó a ruta BTT, que en breve será homologada. Bueno, non tomamos nota do robo, sin embargo temos que dicir varias cuestións con respecto a isto, e que nos mantemos uns criterios, que mantemos na mesma argumentación que falábamos con José Luis Mascareñas, e por tanto, Iván Feijó ainda non cumpliu ni siquiera os 20 anos, e por tanto nos parece precipitado, creo que falta un mes para que os cumplan. E en esa... Bueno, pues para dar máis información tamén en situacións similares as que pode estar Iván Feijó, pues aquí temos a Francisco Suárez Canal, que foi 3 veces campeón de España en 400 metros valla, que non foi ás Olimpiadas de Múrich no 72 porque se lesionou xusto antes desas Olimpiadas, a Felipe Iglesias, xa máis recientemente, que é campeón de España, campeón de Europa, subcampeón do mundo en 2015 de judo, bronce mundial no 2017 e que foi nomeado pola Federación Internacional de Judo mellor deportista do mundo. A Javier Pardo, en automobilismo, que acaba de nomearse campeón, acaba de ser campeón de España outra vez, despois de serlo tamén no 2016 e no 2017, e por tanto 3 anos como campeón de España junior, e que este domingo no campo do Seixo fará tamén ese saque de honor, e que non pudo asistir o ano pasado a concentración das escolas deportivas onde estaba o recoñecemento tamén para él, e os demais que puderon facer. Temos tamén aquí en Allariz a Tamara Silva, tamén na disciplina de judo, que é medallista en distintos campeonatos de España, e a Clara Fidalgo en baloncesto, que é xogadora de base de Club Baloncesto Allariz, en este caso en categoría cadete, que é participante por 4 anos consecutivos na selección galega e convocada tamén na selección española. Por tanto, estamos en unha situación na que hai, por sorte, un momento para Allariz, unhos deportistas que están competindo na élite ahora mismo, pero con os competidos, salvo no caso de Francisco Suárez Canal, que ainda esperamos que teñan moito que decir daqui en adiante, que por tanto, a nosa idea como antes, que nos parece precipitado, e nos parece tamén que facelo a un e non facelo a outros, pois que tamén non sería xusto, razonable, que hai que esperar o percorrido de cada un deles para tomar decisións con respecto a estos nomeamentos. Por lo tanto, nos tomamos nota do rego, pero
Quer dizer que a postura que temos como grupo de goberno é a que estaba expresando. Non sei se hai máis preguntas ou máis rogos que nos presentaron por escrito. Sí. Segundo publicita o Concello de Allariz, os e as veciños e veciñas do Plan Media Galega de Reciclaxe, nova da que nos congratulamos moito. Fai escasos días publicouse no Diario Oficial de Galicia unha resolución na que se anuncia unha bonificación no canon de tratamento de residuos domésticos a aplicar por Sogama neste ano 2019. En relación con esta bonificación se formulan as seguintes cuestións. Primeiro, vai solicitar ao Concello de Allariz que se aplique esta bonificación do 10% na cuantía do canon por tratamento. E segundo, de conseguir a mesma, como vai repercutir na tasa por recollida de lixo que aboa a vecinanza de Allariz? Bueno, pues a contestación é rotundamente non. O Concello de Allariz vai alinearse ca postura da FEDAM, e se tratou de unha reunión xa na FEDAM na que incluso se valorou a posibilidade de acudir ao xuzgado para este asunto que se consideraba por parte dos concellos galegos, por parte da Xunta e de Sogama, tan parcial e falto de todo sentido. Non só porque incurrira competencias municipales e na propia autonomía municipal, sino que todos temos na memoria a subida e o incremento de Sogama do 30%, hai moi pouco tempo, que os concellos non repercutimos nos recibos. E, por lo tanto, se non repercutimos nos recibos a totalidade dese 30% de incremento, non parece razonable que ahora, para poder apoyarnos esa bonificación do 10%, que ni siquiera nos igualaría con aquela parte que non repercutimos nos recibos no seu momento, se nos force aos concellos, en realidade, para ter esa bonificación, a repercutir nos recibos e, por lo tanto, incrementar ese problema que xa nos causaron hai anos e, por lo tanto, que lonxe de paliar o problema, o que faría sería contribuir a incrementalo precisamente polo que decía, se estimaba que os concellos repercutimos ni siquiera un 10% daquela subida de media no recibo e, por lo tanto, ainda estaríamos con un diferencial dun 20% con respecto a aqueles datos e agora mesmo temos que repercutir esa bonificación do 10%, estaríamos volvendo a incrementar outra vez aquele. Por tanto, por parte da FEDAM había unha postura moi contundente e, por lo tanto, o Concello de Allariz, a postura que vai a seguir é alinearse con esa línea e non acollerse unha medida que, ademais, temos serias dudas da súa legalidade. A Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda vén de publicar unha orde na que convoca subvencións destinadas á creación ou mellora de infraestructuras nos concellos de menos de 50.000 habitantes. Segundo se indica na orde, serán subvencionables a urbanización e a mellora urbana de rúas e espazos públicos. En relación con esta cuestión e tendo en conta as moitas necesidades que neste eido ten o noso concello, interesa coñecer se se vai solicitar esta subvención e en que infraestructuras municipais se vai empregar. Sí, efectivamente, estamos preparando diferentes solicitudes, unha delas efectivamente é esa, temos un par de proxectos en carteira agora, pero en principio, o máis probable que en esa subvención metamos o tramo de Beirarrúas que vai dende a esquina do Piñeiro, a esquina que os conocemos como a Casa do Juanitiño, hasta enlazar ca urbanización do Fuxón, por lo tanto, meter ese tramo de Beirarrúa con cargo a esa subvención. No Boletín Oficial da Provincia de Ourense, data 24 de xaneiro... A pesar dunha puntualización de que en realidade esa estrada é propiedade da Diputación Provincial, pero vistos que non hai contestación das reiteradas peticións que temos realizado, buscaremos a fórmula para intentar facelo de outro xeito. No Boletín Oficial da Provincia de Ourense, data 24 de xaneiro, publicanse as bases reguladoras para a concesión de subvencións para a realización de festivais, ciclos, mostras ou actividades análogas correspondentes ao exercicio 2019. Vai participar o Concello de Allariz nesta convocatoria? Se é así, para que tipo de actividades se solicitará a oportuna subvención? Pois teño entendido que sí, que solicitamos, pero non podo decir ahora mesmo efectivamente que foi o que metimos, verdad? Que estes días, estas semanas están salindo múltiples subvencións que teñen que ver co deporte, que finalmente metimos triatlón e demais, tamén metimos, estamos, con todo iso non podo especificar que é o que metimos aí. Cursouse por parte do Concello de Allariz algunha solicitude á Deputación Provincial para actuar nas vías de comunicación da súa titularidade mediante o espallamento de sal nas estradas durante estes pasados días nos que fixo aparición a xeada? Que tipo de medidas adopta o Concello de Allariz nas estradas de titularidade municipal para minorar os efectos das xeadas na calzada?
Pois efectivamente, estes días atrás tuvemos un despliegue de sal con unha cantidade que eu non podo cuantificar en kilos, pero un despliegue importante que nos fixo, por un lado, facer un reparto de sal en determinados centros, como centros escolares e demais, para que tamén aí se pudera botar man, non só cando fora brigada, sino por parte incluso deles para momentos que puderan aparecer durante o día, e despois a Brigada Municipal efectivamente fixo un despliegue. Fixemos coa Diputación Provincial o acopio de sal. Teño que decir tamén que a diferencia do que nos sucede aos concellos, vinda que estamos falando de cantidades que son máis anecdóticas, para poder facer ese acopio de sal por parte da Diputación tuvemos que facer o ingreso antes. Por desgracia que as subvencións non sucede o mesmo, primeiro pagamos, certificamos e despois cobramos. No caso da Diputación, primeiro pagas e despois podes recoller a sal, non? Podes recoller o sal, non? Pero sí que así se fixo, por suposto, en todas as estradas municipales, e en todas as que hubo algún problema nas estradas municipales, e é verdad que onde máis problema tuvemos non foi precisamente dos días de máis xeada, sino o primeiro día que empezou a chover, que foi o primeiro día que choveu tan pouco que se crearon unhas placas e foi o día. Pero bueno, pues sí, efectivamente a Brigada de Medio Ambiente esos días e que fixo ese reparto. Tal e como se nos expuxo no pleno anterior, o Museo de Xoguete precisa mudar de ubicación, dado que na actual non hai espacio suficiente para poder expoñer os fondos que están almacenados. En relación con este cambio de emplazamento, dende o Grupo Municipal Socialista vimos a rogar que se estudie a posibilidade de ubicar o Museo de Xoguete no edificio que actualmente está ocupado pola Oficina Municipal de Urbanismo, na Rúa Suárez 21, logo da pertinente adaptación do mesmo. Bueno, xa podo adiantar ahora mismo que non estamos en contra de que sexa así, porque efectivamente desde aí desenvolvese unha labor moi importante, necesaria, non temos instalacións tampouco no propio Concello, no seu día de feitos desplazouse ali porque que non había posibilidade de dedicar as necesidades de espacio que tiñamos, e por tanto nos parece que vai a ser difícil que eso poda ser así, non? Por tanto, bueno, pues non estamos de acordo en esa proposta. En relación co proceso de concesión do restaurante a Fábrica de Vilanova, rogose un informe do estado deste procedimento. Ben, iba a facelo finalizar o pleno tamén, se aproveito ahora para facelo. Bueno, pues como todos os membros da corporación saben, fixose unha adxudicación provisional. A André Arzúa foi o único que se presentou a ese concurso. Unha vez feita a adxudicación provisional e comunicada, el verbalmente a mí directamente manifestoume que non tiña financiación para poder facer o ingreso correspondente ao canon e que, por lo tanto, que iba a ter que desistir. Quer dicir que, bueno, por a nosa parte, decir únicamente que, bueno, pues que nos parece que ninguén debería presentarse a ningún concurso se non ten unha financiación pechada, e que, por lo tanto, que nos hubiera evitado pues, mesas de contratación e nos hubiera evitado convocatorias, efectivamente, previo a presentarte algo que deberías ter pechado, como sería o da financiación, non o tes. Por lo tanto, máis razonable tivera sido que non se presentara e punto, non? Non foi así, el optou por a vía de presentarse de todas maneiras. Non vou a especular os porqués de por que o fixo así, pero a realidade é que el manifestou despois que pensaba que iba a ter a financiación e que non a ten, non? E por lo tanto, bueno, pues, o que faremos será algunha modificación, non no noso caso no que ten que ver co tema do canon, que seguimos pensando que debería ser un canon único, non? Pero si algún cambio nas bases que falaremos cos grupos antes de traerlo outra vez a pleno, e por eso tampouco veu en esta ocasión ao pleno. Vale, para rematar, en relación coas solicitudes de información que levan moito tempo pendentes de sustanciarse, logo que se habilite, ante imposibilidade de resposta das mesmas, algún sábado no horario de oficina para que se poidan consultar os diferentes informes e proxectos demandados. Engadir a estas solicitudes de información presentadas o proxecto de acondicionamento da estrada municipal de Paicordeiro e acceso a Meire, que foi incluído no Plan Provincial de Cooperación da Diputación de Ourense, así como o proxecto de camiño escolar a seu paso pola Barreira. Bueno, a isto iba a falar tamén o rematar o pleno para quedar un día para falar dos términos de moitas das preguntas e das contestacións. Pues farei así, porei-me en contacto para quedar en un día e unha hora para poder facelo. Non hai máis cuestións dadas, pois non hai máis cuestións. Vale, bueno, pois en as 22 horas e 56 minutos damos por rematada a sesión.